Boas noites a todos e todas. No ordinario primeiro do ano 2017, o primer punto se procede á aprobación da acta do pleno extraordinario urxente celebrado o 21 de decembro, que se non teñen ningún dos presentes nada que engadir ou suxerir, pois como sempre damos aprobados por asentimentos. O segundo punto é a toma de posesión do novo concelleiro, neste caso do Grupo Popular, Antonio Javier Jesús Freire Brión, ao que se solicito que pase para prestar a súa promesa ao xuramento da aceptación do cargo. Xuro pola miña conciencia e honra cumprir fielmente cas obrigas do cargo de concelleiro do excelentísimo Concello de Ribeira, con fidelidade ao Rei, así como guardar e facer gardar a Constitución como norma fundamental do Estado. Moitas gracias. Pasamos entón ao tercer punto, que é a aprobación dos pregos económicos e administrativos para a licitación por concesión de mañá dos portos do mercado municipal. Hai unha emenda que posteriormente será defendida neste pleno, presentada polo bloque, a cual, bueno, a hora de facela ten un erro que, como ben saben, cando se pon números en letra ou escritos hai unha discordancia, ponen 15, cando en realidad querían poner 15, simplemente é iso. E, polo tanto, entendo que se usted non di nada, pois, pola explicación que ten, o que pretendía que o plazo que se dea de 20 días. Entonces, decir que o que se pretende, en este caso, é sacar a concesión ás plantas do mercado primeira, terceira e aproveitamento baixo coberta, o que a planta segunda, pois en estes momentos vai a quedar destinada para uso do propio mercado, para todo aquilo que o propio Concello pois estime oportuno, para todo aquilo que os propios comerciantes de esa infraestructura pois necesite para promocionar os seus produtos. Básicamente, por ser sucinta a explicación, vai haber 4 postos no que é a planta primeira, un posto de 4 metros cuadrados, 2 postos de 12,85 e 11,85 e un máis grande de 43,06. Hai unha zona común onde o Concello habilitará tamén mesas e sillas que pode ser compartida por todos e cada un de estes postos. E se sacaría o que é a terceira terraza, a planta terceira de 300 metros cuadrados. Hai en estes momentos o que se pretende, basicamente, é que puderan dedicarse estes puestos de planta primeira ao que son aquelas actividades complementarias ao mercado e, polo tanto, se priman unha serie de actividades que complementen a oferta que xa se ven dando en planta baixa. Neste caso, ofertas como o que sería un quiosco de venta de revistas, periódicos, o que sería daqueles produtos derivados, digamos, do pan, tanto pan como bollería, como todo o relacionado con ese sector. Tamén se prima o que podría ser embutidos e o puesto grande tamén unha prima para todo o que sea o conocido normalmente como ultramarinos. Os precios que se sacan pois son precios que van a ser a alta, é dicir, vanse a puntuar as ofertas en función do que fagan a alza de esa punto de salida. En concreto,
o puesto número 22, pois sería 1.200 euros ano, que equivale a 100 euros ao mes. O puesto 23, 1.488. O puesto 24, tamén 1.488, estamos falando sempre anual. E o puesto 25, 1.790. A terraza saldría por un precio de 600 euros mes, 7.200, en función da inversión. En esta primeira planta, o primeiro ano vai se a facer un desconto do 50% no precio que oferten, e o segundo ano un 25%. Como se supón que a inversión que se ten que facer no local destinado a restaurante de planta terceira a un precio moi considerable, durante os 3 primeiros anos de concesión se lle facerá unha bonificación do 100% do precio ofertado, cuarto ano 50% e o quinto ano 25%. Os anos no que se saca esa concesión fanse coincidir con os que xa durante o ano pasado habíamos aprobado para os de planta baixa, é dicir, 30 anos máis 5 de prórroga. Esas son, digamos, en líneas xenéricas o que se pretende, e sobre eso hai unha emenda, se daban 15 días para ofertar, o Bloque Nacionalista Galego que deberían darse 20 días, o cual tamén parece un tempo razonable. E todo eso, os grupos que deseen intervir teñen a palabra. Señora García Pose. Boas noites a todos. Enhorabuena, alegramos de ter aquí e esperamos que corredor se que saber representar. Non te olvides as outras parroquias tamén, así, tudo ben. Bueno, señor alcalde, nós estamos de acordo con isto, solamente temos unha dúda. Se vai a emenda, xa o digo por adiantado, nos parece moi correcto o de 20 días en vez de 15, porque sempre é un marxe por alguén non se entera. En este momento, bueno, estamos algo despistados falando da emenda, porque do resto non temos que falar, simplemente dicir que haxa moita demanda dos postos, haxa moita xente que os quere, porque iso é bo, porque se moverá e se crearán postos de traballo. Porque os postos 8, 9 e 12 non teñen agua neste momento? Pola emenda, nada máis. Chegado o momento, me explicas isto. Gracias, non, simplemente hai, eu creo que un erro ou non se especifica na emenda que é para o punto 6, é dicir, para o que é as novas tasas, e como son puestos que é de verdura o de verdura e máis o das flores non teñen agua, porque a frutería si ten agua, pero o que se refiere a emenda do bloque, en realidad fala de agua, pero non ten que ver a auga, porque o que se prorratea é o gasto eléctrico. Entonces, si efectivamente estes 3 puestos non terían neveira, ningún deles. Pero, bueno, tamén hai un pequeno error, pero supoño que con esta explicación está claro. Señor Chouza, señor. Muchas gracias. Muchas gracias, buenas noches. Señor Freire, bienvenido. Desde el Grupo Municipal de Ciudadanos entendemos que la documentación que se nos aporta y en la que tenemos que basar nuestra decisión es escasa. Deberíamos de tener en dicha documentación un informe del interventor en el que nos dijera, como mínimo, el coste económico global que supone para las arcas municipales el mantenimiento del mercado, un balance aproximado de ingresos y gastos, y de esta manera poder valorar si los precios de licitación son los adecuados. Y digo esto reconociendo que el capítulo de gastos va a ser superior al de ingresos, pero creemos que dicha diferencia debe ser la mínima posible. También queremos reseñar que los plazos de bonificación que se dan son excesivos, a nuestro entender, y que habría que diferenciar entre negocios de nueva creación y asistentes si generan nuevos puestos de trabajo o no, etc. Creemos que este tema que nos ocupa necesita un análisis más pormenorizado para poder definir nuestra decisión. Ante lo anteriormente expuesto, solicitamos la retirada del orden del día de este punto. No se nos puede olvidar que los ciudadanos pagan impuestos y que tenemos la obligación de explicarles en qué y cómo se gastan. Estos mismos argumentos expuestos, en especial el de carácter de un informe previo de previsión de ingresos y gastos, son los que nos llevarán a solicitar también la retirada del punto número 6, de la modificación de ordenanzas fiscales de tasas de mercados municipales. Muchas gracias. Gracias, señor Chouza. Simplemente
Aquí tengo o estudio económico no punto 6. No es lo que yo pido. Ingresos y gastos no los veo por ningún lado. Hombre, usted ten aquí na última folla todos os ingresos de gastos, outra cousa é que non lle guste. No, pues se me habrá podido pasar, ¿eh? Ah, bueno, seguramente, pero se dá podido non, se lle pasou seguro. O resto de grupos que deseen intervir, señor Vila, está na palabra. Moitas gracias, tamén darlle a benvida a Antonio Freire. Vamos a votar a favor da proposta da Comisión de Fomentos sobre a licitación a concesión de manial dos locales do Mercado Municipal de Ribeira por procedimento aberto e a oferta máis ventaxosa para o Concello. Tamén nos vamos a mostrar a favor da emenda do BNG. Gracias. Ben, boa noite. En primeiro lugar, gostaríame darlle en nome do BNG a benvida ao señor Freire como novo membro desta corporación. En segundo lugar, tamén me gustaría lembrar a Castelao, porque hoxe fanse 131 anos do seu nacemento, e consideramos que este galego ilustre pois, é amplamente coñecido, un referente do nacionalismo e de todo o país. Non? En terceiro, e antes de entrar xa en definitiva no punto da orde do día que debatendo, gustaríame tamén lembrar a Virginia, que é unha muller galega que sufriu violencia machista e que hoxe temos que lamentar o seu asasinato, un asasinato a mans dun machista cobarde que xa está detido, non? Debemos lembrar a todas as mulleres que, bueno, desgraciadamente, sofren violencia machista e deben ser pois lembradas, postas políticas para que se, bueno, para evitar estes acontecementos, non? Con respecto ao mercado municipal, facer referencia que ese pequeno erro dos 15 días realmente si son 20, queremos que sean especificados como hábiles para evitar pois iso, que as fins de semana pois conten o prazo correspondente, non? Con respecto á segunda emenda, a de eliminación, non o puxen, pero si é referida ao punto da orde do día da modificación da ordenanza fiscal e non ao primeiro punto da concesión de manial dos postos do mercado. As emendas teñen o propósito de darlle máis días ás persoas que queiran optar a un destes postos do mercado municipal, porque consideramos que moitas veces o prazo debe ser consensuado, debe ser ampliado, porque moitas veces moita xente non se dá conta ou moitas veces o prazo é escaso, non? Con respecto aos postos da planta baixa, gustaríame, aínda que isto non entra dentro deste punto do día, gustaríame especificar que o posto 8 ten 8 metros cadrados e non ten unha entrada individualizada. Por lo tanto, penso que se queremos que ese posto teña maior, pois outra saída, porque actualmente só teñen unha, debería dicirse posto que ten que abrir unha pequena saída, ainda que sexa para a entrada e saída desas persoas que teñen o posto, para evitar problemas nos postos 9 e 12. Actualmente, todas as sillas de abaixo do mercado municipal teñen dúas entradas e dúas saídas, non? Polos laterais. Agás ese posto. Por lo tanto, aínda que non sexa un tema a tratar especificamente dentro deste punto, si nos gustaría que constase en acta e que a concelleira delegada de mercados o tivese en conta. Moitas gracias. Gracias. Sí, señora Pousa, claro. Ben, gracias, señor alcalde. Queremos darlle tamén dentro do grupo do Partido Popular ao compañeiro que se incorpora hoxe como membro desta corporación. Referente ao punto que tratamos deste prego de cláusulas técnicas que van a rexer na concesión administrativa dos locales do mercado municipal, facer constar a discrepancia con respecto do que manifestaba o señor Chouza, que lle parecían excesivos os prazos de bonificación. Entra vostede en contradición pois con moitas das líneas que incluso vostedes levan nos seus programas electorais que fan, digamos, halago de apostar precisamente por esa creación de emprego. Si vostede leese ese prego de cláusula, sabría que en eses criterios que se van a valorar
dentro das ofertas que se presenten para optar a estos, unha das cuestións que se puntúa é precisamente a creación de postos de traballo. Ben, eu creo que debemos congratularnos en aprobar este prego de cláusulas, porque isto vai a significar que vamos a poder poñer en marcha en funcionamento eses locales dentro da Praza de Abastos. Hai unha importante inversión aí feita, e creo que xa en varias ocasións se manifestou por parte de concelleiros de distintos grupos deste concello o seu desexo de que eso entrase en funcionamento. Ben, pois estamos dando, digamos, o primeiro paso adiante para poder sacar a licitación. Aclarar tamén que os cánones que se marcan aquí de precios establecidos non son os cánones mínimos e que a partir de aí, pois, se hai varios demandantes que concurran no interés polo mismo local, evidentemente irían a subasta e bueno, pois sempre puntuaría a mellor oferta presentada tendo en conta non somente o precio, sino tamén outros criterios como os que lle comentaba do emprego fai un momento. Esperamos que evidentemente esperamos que haga demanda para estes locales, constanos que sí a vai haber, e o que pretendemos é que con esta variedade de locales que se pretenden crear en esta primeira planta e na outra, que pretendemos é dinamizar máis este mercado local. E, señor Chouza, en referencia ao que vostede facía dese estudio de costes, que vostede o ten incluído, xa ben lle decía o alcalde no outro punto que vai sobre o precio, sobre a ordenanza fiscal dos postos de mercado, bueno, vai aí o estudio económico, e eu creo que unha vez feita a inversión precisamente para contar con un mercado municipal que sea de motor dinamizador tamén do comercio en este municipio, creo que temos que ter en conta tamén que moitas veces para conseguir avanzar en determinados ámbitos, pois tamén temos que subvencionar algunhas actividades. Mais nada, moita gracias. Gracias. Simplemente unha proposta ao grupo que presenta a emenda. Vamos a ver, cando a lei de contratos fala de días naturais. As equivocacións de moita xente pode vir nos días hábiles, só contar, fora de en febreiro, que vayan os carnavales. Eu lle propoño, como que usted, o que supoño que pretende, simplemente dar máis plazo, poñer 30, son días naturales, o sea, cambiar o 15 por 30, e non poñer hábiles, que o único que pode levar é a confusión só o erro, se estaba no último día, se non estaba, etc. E parece, entonces, o único que cambiaríamos, cando dentro do plazo de 15 días contados, poñer dentro do plazo de 30 días contados. Se lle parece así e ningún grupo ten inconveniente, pasaríamos a votar o grupo ca ampliación de... Un segundo por alusiones de... No, están no debate están... No, pero es que ha dicho una cosa que no creo que sea cierta. Pero no debate, señor Chouza, non é por sacarlle a palabra, pero no debate saluden constantemente todo. É dicir, non hai ninguna alusión personal que aunque... No, si había una alusión a un partido político, una alusión. Tantas que vaya a haber. Pero es que... A todos los partidos. Vale, perfecto. É dicir, as alusións son cando son de contido personal ou hai cualquier cuestión. Aquí nos estamos uns e outros constantemente mencionando. Non dá motivo a saltarse o regulamento para dar un turno que non procede. Entonces, se lle parece, pasamos a votación do punto terceiro, a aprobación dos pregos económicos, administrativos e técnicos e a licitación con concesión de maneal dos postos del mercado municipal, con ese cambio de 30 días de plazo para poder presentar as ofertas. A favor dos mesmos, unanimidade, gracias aos presentes. Entonces, pasamos ao punto cuarto, que é un expediente de imposición de penalidades, cumprimento defectuoso do contrato mixto de suministro e servicio integral de iluminación pública exterior do Concello de Ribeira. Bueno, como ben saben, no ano 2015, na noite de fin de ano de 2015, fallou algún dos alumbrados. En aquel momento pareceu que había sido algo normal debido ao cambio de luminarias, ao novo sistema informático e ao cambio precisamente de ano. Eso levou a que, como a resposta foi pronto e se arranxaron en menos de media hora todos os problemas que había dado, pois o Concello en aquel momento non considerou
que debía abrir ningún tipo de expediente porque entraba dentro do normal que pudera haber acontecido en ese primer ano. Que aconteceu este ano? Que se volveu a repetir. O do ano anterior non había sido fruto digamos, dese cambio de luminarias, sino que neste caso, as concesións que le embargaba esta empresa no ámbito pois do territorio español, pois sufreu, digamos, este inconveniente, que según nos explicaron, terán tempo despois, na fase de alegacións, de presentalo, pois o sistema informático que regula a entrada en funcionamento das luces, hora nas que se encenden, se apagan, a luminosidade que ten que ter a cada unha desas horas, pois de fábrica viña para que o 31 de decembro se reseteara todo o programa, co cual, chegado esa hora, o que se fixo foi apagarse pois prácticamente todas as luces do Concello, non? A resposta tamén para arranxalo foi rápida, pero considero que, ainda que a empresa tuvera ou non tuvera mala fe, que por segundo ano pois non podíamos consentilo, foi algo que xa digo non só se dou en Ribeira, sino donde este sistema informático e a empresa de mantenimiento que yo levaba pois actuaba, pois descubriron isto. Cando foi só Ribeira non caeron, cando lle pasou en 10 ou 12 lugares, pois evidentemente foi cando descubriron o porqué. Pero, independientemente deso, pois creo que o Concello que ten que facer é incoar ese procedimento de imposición de penalidades, darlle audiencia por 20 días ao contratista, que os técnicos municipales informen desas alegacións e, bueno, tamén en este caso de intervención teria que realizar un informe sobre as garantías que teñen prestado e en función do que ali diga, pois sancionar ou non a empresa. Por lo tanto, se alguén quer intervir, sí, señora García José Nada. Moitas gracias, señor alcalde. Efectivamente, IPDR vai apoiar isto, porque nos parece que a defensa dos ciudadanos está por encima de todo, e cando pasa un feito como este, por encima é repetitivo, seguramente o ano que ven igual volve a pasar, me parece, vamos, que iniciar un expediente de imposición de penalidades me parece o correcto cando se defenden os intereses dos ciudadanos. Pero tamén, de paso, aproveitando isto que trae ao pleno, señor alcalde, creo que tamén se debe facer con outras empresas que tamén teñen ou prestan un servicio a este Concello, máis que nada para que vexan que o interés prioritario desta corporación é defender sempre os intereses dos ciudadanos e gestionar ben os cartos que se recaudan, porque ao fin e ao cabo son dos ciudadanos, nada máis. Gracias, señor García Poses. Resto de grupos que desea intervir. Señor Vilas. Moitas gracias, señor alcalde. Desde o Grupo Socialista vamos a votar a favor da imposición de penalidades ao contratista por as deficiencias observadas no Servicio de Alumbrado Público do Concello de Ribeira nas datas citadas. Gracias. Gracias. Sí, señor Vázquez Cobas. Gracias, señor alcalde. Boa noite. Benvido, señor Freire. Pois o Grupo Municipal do Bloque Nacionalista está totalmente de acordo con este expediente. E creemos que é unha práctica que debemos de poner en práctica cando se trata de defender os servicios públicos. Non solamente neste caso, eu levo aquí 4 anos, casi por 5, creo que é a primeira vez que vemos un expediente a este pleno por unha irregularidade no servicio. Quizá debería de ser moito máis frecuente, señor alcalde. Por suposto, apoiaremos. Gracias. Moitas gracias. Pois entonces, se lle parece, pasamos directamente a votar este punto. Votos a favor da proposta da alcaldía, tamén unanimidade, gracias aos presentes. O seguinte punto, que é o quinto, ten que ver ca modificación de ficheiros de carácter personal do Concello de Ribeira, ten que ver basicamente ca entrada en vigor do regulamento de desenvolvemento da Lei Orgánica 1599, e a través de un par de artículos, o 53 e o 54, pois modificaron e trouxeron algunhas novedades en canto a forma e contidos a disposición, destacando a necesidade de especificar o sistema de tratamento do ficheiro, podendo ser automatizado, non automatizado ou parcialmente automatizado. A empresa que nos fai as auditorías, que é Sercongal, nos fai esa proposta, que é o que en aras ao cumprimento estricto da Lei de Protección de Datos, pois se propón cambiar
ese ficheiro de datos e os anexos que no noso regulamento tiñamos. Se algún grupo desea intervir, se non pasamos directamente a votación. Votos a favor da modificación do regulamento. Gracias, tamén aprobado por unanimidade. Ahora pasamos á ordenanza fiscal reguladora da taxa polos servicios dos mercados municipales. Bueno, aí simplemente pois explicar un pouco que, como ben saben, durante algún tempo o que eran os usuarios non, os comerciantes concesionarios de o que era o mercado, pois estuveron, digamos, nunha situación que se derivaba da provisionalidade tanto da carpa como que era a entrada en funcionamento de todo o mercado. Evidentemente, nestes momentos acabamos de aprobar para o que vai a ser as concesións do resto das plantas uns precios a alza que son frutos de, digamos, de a proposta económica que se fai, sempre partendo da base de que este é un servicio deficitario, como moitos outros. É evidente que así debe ser, que así sempre foi, e que un mercado que fai un movimento económico para o Concello que así o require. Que se pretende agora, como antes decía, pois dar unha uniformidade e facer unha aprobación definitiva das taxas, pois con respecto realmente ao servicio que se está prestando. É imposible, eu digo por si alguén ten a tentación de intentar mirar un mínimo común denominador de todo isto que se faga, porque o único que conseguiríamos sempre é tirar o precio a alta. Si estamos partindo de precios de referencia alrededor de 150 euros de un local pechado, busquemos a unidade que busquemos, sea por número de metros, sea polos servicios que se prestan, nos daría que prácticamente os postos abertos non pagarían. Por lo tanto, é evidente que sempre vai a haber, si comparamos a uns con outros, unhas, digamos, diferencias según o criterio que se queira utilizar. É por iso que se considerou que debía haber un precio mínimo que neste caso se vai ao que son os postos que non teñen, en este caso, nevera, que son pois as mesas a todos os postos que en este momento pois son de 2 metros, que son postos que van a 110 euros. Vai incluída a taxa que agora se viña cobrando anualmente, que era para os postos, en este caso, si non me equivoco, pois de aproximadamente 66 euros anuales, que ahora van incluídos. En este precio vai incluído o que é tamén a todos e cada un dos usuarios de un novo departamento abaixo, é dicir, de un trastero, como lle queran chamar, un local en planta sótano para o que son o servicio de cada un destes, e, polo tanto, aí se especifica pois un 110 para o que son as mesas de 2 metros, 120 para o que son as de 3, 140 para o que son as de 8. Para os pechados hai dous máis grandes que serían os que pagarían 175, o resto 155. Aí é onde decía que é imposible buscar un mínimo, porque se vamos por número de metros, ao final se dispararía incluso os postos abertos por encima dos que son os pechados. Ou mesmo o puesto da frutería, que se quedou sin un puesto pechado porque non había o espacio suficiente, que quixeron ir todos xuntos. E, por lo tanto, se lle aplicamos por metros, acabaría pagando tamén moito máis que os puestos abertos. É por iso que alguén, se quer facer esta alusión, efectivamente é así, pero porque non hai forma de igualar, a salvo que igualáramos a todo o mundo hacia arriba, é dicir, pensar o precio que teñen e a partir de aí, pois, lógicamente, acabarían pagando 600, 500 euros, o cual tampouco considero lógico. Se empezaría a cobrar o que é o servicio de xeo de 30 euros ao mes para quen o reclame, que non reclame así non sería, e pasarían tamén a pagar o que é os seus gastos específicos, é dicir, o Concello seguirá facendo
a limpeza, a luz, os gastos comuns, pero que son os seus puestos de luz pagarían nos puestos pechados porque xa ven preparado para que así sea individualmente, e nos postos abertos o que se vai a prorratear é simplemente entre todo o único gasto que vai haber das neveras e, polo tanto, que se propón, aceptando xa lle digo esa emenda do bloque, porque si é verdad que así é, que prorrateábamos un gasto a alguén que non ten o servicio, que son esos 3 puestos, pero a vez tamén hai un puesto que é o de 8 metros que ten 2 neveras, non unha. E, polo tanto, como que se pretende prorratear eses gastos, o que hai que poñer é que prorrateados linealmente entre os propietarios polo número de neveras existentes. É dicir, todo o mundo pagaría por unha nevera, menos un puesto que ten 2 neveras, pagaría por 2 neveras, porque se supón que o consumo é o doble. E isto, en síntesis, é, digamos, o que agora se propón, igualmente, pois, tamén pechar o que era esa mesma tasa para Palmeiras, donde no seu momento, pois, había un local no cual non se lle actualizou a tasa, a pesar de ser un local, pois, de uns metros importantes, pero que aparte ten unha ventaxa con respecto ao resto, que pode abrir independientemente ou non de que o mercado este aberto, e, polo tanto, non ten por que sufrir os horarios do propio mercado. Os grupos que deseen intervir, pois, tenen a palabra. Señora García Costa. Gracias, señor alcalde. Bueno, nós vamos a apoiar a reforma da ordenanza fiscal, é imprescindible se queremos que se poña en marcha, e ainda así, pois, o Concello ou a Corporación ten a sensibilidade suficiente para pensar quen son as persoas que van a dispoñer destos postos de traballo ou comercios ou mercados. En canto a emenda do BNG, IPDR vais a ter, simplemente non é que non este de acordo con ela, pero eu sempre penso que cando se vai a ter en conta que un posto non ten nevera e non vai a pagar a luz por el ou a agua, vai a vir a continuación a reclamación de outros postos de traballo do mercado que van dicir que gastan menos porque a súa nevera é máis pequena, porque isto, porque outro. Por tanto, nós aquí nos hacemos, porque conocemos tamén a picaresca, entre comillas, do que son as personas, nada máis. Gracias, señor Chouza. Sí, muchas gracias. Bueno, casi basándome en los mismos argumentos de la señora Pose, yo la enmienda del BNG me voy a abstener. Y quisiera también remarcar, y voy a aprovechar para volver a atrás, en el punto 3, donde se hablaba del pliego de condiciones, de cláusulas técnicas, en el punto 5, precio del contrato, cuando se habla de las bonificaciones, no se relaciona con el criterio de adjudicación. Es decir, yo entiendo que por el criterio de adjudicación sí que habrá unos baremos, no sé cuáles son, y por ahí habrá unas bonificaciones determinadas. Pero aquí da a entender que sin este criterio de adjudicación, la bonificación existe, sea quien sea la persona. Si me lo puedo corregir, no sé si me entiende. No lo entiendo. Sí, disculpe, sí, explico. Mira, en el punto 5, precio del contrato, en la parte... Pero luego, al punto 3. Sí, no, era simplemente por un poco... Pero si logro entender, yo explico. Entonces, sí, por eso. Explicas, sí, no hay problema. Nada más, es simplemente... Sí, por supuesto. Sí. Yo le decía que en este punto, en el precio del contrato, en el punto número 5, en la parte de atrás de este tema, aparecen las bonificaciones. Sí. Aquí no aparece que estas bonificaciones están condicionadas a los criterios de adjudicación, entiendo yo. O sea, una cosa son las bonificaciones, que ya están, se van a aprobar. Vamos a ver. Sea a quien se le adjudique el puesto. Igual estoy confundido, por cierto. Sí. Si estoy confundido, me lo aclara. Y otra cosa es el criterio de adjudicación. No tiene nada que ver una cosa con otra. Es decir, lo que se intenta ahí explicar es lo siguiente. Un señor que vaya a poner un restaurante, por poner un ejemplo, por poner un ejemplo, perdón, sí, pues se va a gastar un mínimo de 200 o 250.000 euros. Pasados 35 anos, esa inversión ya deixa ao Concello. O que vemos é que facer un restaurante nunha planta terceira para alguén que ten que gastarse máis de 200 e pico mil euros e empezar a pagar o primer ano xa 600 ou 700 euros é moi gravoso. E,
Por lo tanto, para que a xente este interesada en presentarse, van a ter unha bonificación os 3 primeiros anos, non van a pagar nada, o que gane, o cuarto ano paga o 50, o quinto ano o 25 do que oferten. Co cual, digamos, é un incentivo para que se presente xente, porque o que o Concello vai a ter a partir de eso é 30 anos con un concesionario pagando. O cual tamén pode facer que a hora de ofertar, oferte bastante máis precio por riba, porque sabe que o único gasto que vai a ter prácticamente nos 3 primeiros anos é amortizar o capital que alimenta. O resto dos puestos se lle mete menos porque, basicamente, o que ten que poñer en planta primeira son estanterías. Entonces, só teñen bonificación por 2 primeiros anos. Pero non ten nada que ver cos criterios de adxudicación. É dicir, se alguén quer, pois, digamos, bueno, oferta máis caro, pero vai a ter exactamente esa bonificación sempre. Esa es la interpretación. Pues entonces una cosa no tiene que ver con la otra. No tiene que haber una cosa causa. La bonificación, sea quien sea, la va a tener. Entonces la señora Pouso creo que estaba confundida, porque me ha achacado de decir que nosotros no estamos a favor de generar puestos, ni de trabajo, ni no sé qué. Bueno, y yo lo que no estoy a favor es que tengan 5 años de bonificación. Vale, pero la próxima vez que usted quiera hablar con la señora Pouso de un tema, por lo menos no le diga al señor alcalde que va a volver al tema número 3. Vale, perfecto. Hace que está en el 5 y dice lo que quiera decir. Vale. O resto del grupo se está disculpado. Señor Vilas. Moitas gracias, señor alcalde. Bueno, desde o Grupo Socialista vamos a votar a favor da proposta de fixación da nova taxa polo servicio dos mercados municipales. De todos os xeitos, nos apostamos por rentabilizar os mercados para que progresivamente signifique un coste cero para as arcas municipais. Entendemos que é razonable tamén a emenda do BNG. Gracias. Sí, señor Pedro Barral. Ben, grazas. Con respecto aos prezos que se lle pretenden aprobar, pois ben, como ben di o informe económico, hai un déficit de 17.300 euros para o mercado municipal de Palmeira e outro de 52.800 do mercado municipal de Ribeira. En total, son alrededor de uns 70.000 euros ao ano que o Concello deberá asumir como perdas. Desde o BNG queremos deixar claro que os mercados municipais son un servizo público, así o recolle o artigo punto 3 da ordenanza municipal deste mesmo servizo. Por iso nos choca que outros grupos pretendan intentar subir as taxas que van a pagar os praceiros e as praceiras para acadar unha cota cero, non? Entendo que o Concello, se quere crear postos de traballo, moitas veces pois ten que facer bonificacións e exencións, como se está a facer, para que se ocupen a primeira planta e a terceira do mercado municipal, e outras veces tamén ten que facer pois rebaixas a longo prazo para que os postos de traballo pois se manteñan. Dicir isto porque se lle subimos de maneira abrupta os prezos ás praceiras e praceiros de Ribeira ou de Palmeira, basicamente o que estamos facendo é pechar o mercado, porque non poderían manter os seus negocios. Desde o BNG tamén nos gustaría que o goberno local se comprometese a levar campañas de dinamización máis alá de épocas determinadas aos mercados municipais, nomeadamente o de Palmeira, aínda que tamén o de Ribeira, non? Basicamente porque é un mercado que adoece de fluxo de persoas, debemos crear un dinamismo para que a xente pois merque no seu mercado. Entendemos que o goberno local ten que apostar por campañas decididas, desestacionalizalas, non só en Nadal ou en verán, senón ao longo de todo o ano, non? Tamén queremos que se subsanen pequenas deficiencias que existen no mercado de Palmeira, non? Como poden ser humidades, filtracións de auga ou a iluminación. Problemas que teñen fácil solución se o goberno se compromete a destinar unha partida de mantemento para este mercado en concreto. Con respecto á emenda que facemos desde o BNG para estes 3 postos, dicir que non teñen neveiras e, polo tanto, ese era o motivo de que non queríamos que estes 3 postos pagasen a electricidade que van a consumir outros postos, non? Entendo tamén que a auga está exenta para todos os postos, non, señor alcalde? Despois, se me pode
dicir eso que estaba falando antes, de que o posto número 8 ten 2 neveiras. Non, vamos a ver. O que propoño, despois se votará, porque outros grupos fixeron mención a posturas diferentes, o que di ahora que serán prorrateados linealmente entre o número de postos existentes. Non é por postos, sino que o que ten que poñer é prorrateados linealmente entre o número de neveras existentes nos postos. Porque hai un posto que ten 2 neveras, o resto ten todas unha. E cando se fai mención aos postos afectados, xa se excluyen os 3 que non teñen nevera. O 8, o 9 e o 12, que era o que vostede facía mención. E o resto son postos afectados. O que pasa que habrá un posto que ten 2 neveras e, polo tanto, 2 partes a hora de dividir o gasto total. Que debe ser un gasto igual, porque as neveras son iguales, teñen o mesmo número de vatios, de todas esas cousas que generan o consumo, están encendidas durante o mesmo tempo e, polo tanto, se prevé que, a salvo de mal funcionamento de algunha en concreto, todas están gastando o mesmo, non? Entonces, paso a palabra, se é que quere intervir a señora Patiño. Perdón. Non, eu decía que se quere intervir ou pasamos á votación. Pasamos á votación. Bueno, pois entonces, se lle parece, pasamos a emenda, a votar a emenda do bloque, que sería no punto que antes lle decía, no punto cuarto, no artigo 5º, punto 4º, pois cambiar o de postos existentes por as neveras existentes nos postos e sacar de esa medida a aqueles 3 postos, 8, 9 e 12, que non teñen nevera. Entonces, votos a favor da inclusión do que é esta emenda na ordenanza. Gracias. En contra, abstencións, son 6 abstencións, polo tanto, se non me fallan as contas, 15 a favor, queda incluído no que é o que agora vamos a votar, que é a ordenanza fiscal reguladora da tasa polo servicio de mercado municipal. Votos a favor da mesma, aprobada pola unanimidade dos presentes. Damos as gracias e pasamos ao seguinte punto, que é unha reclamación de intereses de demora por parte do Urbaser das facturas pagadas a través dos mecanismos de pago a proveedores establecidos polos decretos, reales decretos 4-2012, 7-2012 e 4-2013. Temos un informe de intervención que, resumindo, basicamente dice todos aqueles que optaron por acudir ao pago de proveedores en virtude deste real decreto, pois as súas deudas quedaban extinguidas e, polo tanto, non había o que é o devengo dos intereses como deuda posterior. A empresa Urbaser si o reclamou o 13 de xuño de 2016, demos ese informe, por lo tanto, o que se propone é, pois, en Román Paladín non facete caso, por lo tanto, se quer ir ao contencioso, pois que vaya, pero entendemos que non procede o pago de ningún interés por unhas deudas que están finiquitadas a través de o pago a proveedores en virtud do Real Decreto. Se algún grupo desea intervir. Sí, señor Vilas. Moitas gracias. Ben, eu quería que usted me explicara ou contestara unhas preguntas. Primeiro, se existe reclamación previa por parte da empresa. Segundo, se incumpleu a administración as obrigas contractuales. E terceiro, se hubo aceptación expresa da renuncia de esos intereses por parte do proveedor. De todos os xeitos, vamos a votar a favor do interventor que desestima a reclamación presentada polo Urbaser. E tamén queríamos aproveitar para comentar que esta empresa tamén habría que impoñerlle unha imposición de penalidades por deficiencias no servicio de limpieza viaria e xestión de residuos sólidos. Moitas gracias. Gracias. Bueno, vamos a ver, no propio expediente xa tiña as contestacións. É evidente que se agora vamos a pagar ou non lle corresponde ningún interés de demora, é porque o pediron. O que foron as deudas en aquel momento eran deudas contraídas por diversas razones, desde o ano 2001 ao ano 2011, non sei que ano exactamente correspondían esas deudas, pero que se pagaron
eu creo que así, a grosso modo, eran 800.000 euros que se pagaron por ese, en virtud do Real Decreto de Pago a Proveedores. Entonces, en aquel momento, e con este pago, todos aqueles que directamente escolleron este medio de pago e non ir a outro medio, como a xusticia, etcétera, etcétera, se entendía que tiñan todas as deudas pois finiquitadas, non que tiñan intereses desde o ano 2001 hasta o ano que yo pagaron. E, por lo tanto, eso é o que se pretende, ven todo no expediente, e eu teño que decir que todas as reclamacións e aprobacións que este pleno ten aprobado durante estes anos, todas as temos ganado a todas estas empresas e esperemos que sigamos así. Si consideran que o lugar onde teñen que encontrarse é o contencioso, pois ali defenderemos os intereses do Concello. Por lo tanto, pasamos a votar a proposta da Alcaldía sobre a reclamación de intereses de demora por parte de Urbaser. Votos a favor. Entonces queda aprobado tamén por unanimidade e pasamos xa ao que son as proposicións. A primeira do BNG a presenta o señor Parada Fernández en relación a garantir o suministro eléctrico ás persoas sin recursos. Está a palabra, señor Parada. Moitas gracias, señor alcalde. Dar a benvida ao señor Freire, telo outra vez con nós aquí. Ben, nunca tan a caída foi esta proposición como non somente por o tempo no que se presentou, senón por o alongamento que levou no tempo e sobre todo por as consecuencias que está ainda levando a cabo. Ben, vou facer primeiro un resumen da proposición. Trátase de garantir o suministro eléctrico ás persoas sen recursos, pero a cuestión é moito máis complexa que esta. Sabemos que existe un método da taxa de risco de pobreza en Galicia. Segundo datos estadísticos, 4 puntos aumentou. No 2015 era do 19, agora sigue subindo. Recortes, copagamentos dos servicios públicos, restriccións á sanidade, reducións nas prestacións por desemprego, etc. E para colmo, elimínanse servicios que se prestan nos concellos. Reforma local, que foi avalada por o Partido Popular. Os orzamentos do Estado e da Xunta de Galiza sofren unha reducción galopante, o que conleva xunto co encarecemento da enerxía, gas ou electricidade, o desemprego e falta de recursos económicos. Provocan cada vez máis vítimas da política de desamparo e que nos ten sometidos os gobernos do Partido Popular no Estado e na Xunta. Os gobernos locais deben garantir por medio da súa administración máis de preto que todas as persoas, sobre todas as máis desfavorecidas, desfruten e vexan cobertas as súas necesidades básicas recoñecidas pola Constitución. Un dos factores de vulnerabilidade para moita xente, sobre todo no inverno, é a pobreza enerxética. Datos do Estado din que 600.000 familias, e esta cifra vai crescendo, sufriron un corte de luz por mor do impago do recibo. Se botamos unha ollada aos países do noso entorno da CEE, podemos observar como Francia limita os cortes de suministro eléctrico en época invernal. Alemanha paga a calefacción e aluguer a persoas en paro de longa duración. Cataluña estudia nestes momentos prohibir os cortes a familias pobres. Diante das duras condicións climatolóxicas deste inverno, en Galiza faise preciso adoptar medidas. Pero se en Francia e Alemanha toman medidas, o goberno do Estado español o que fai é justificar este incremento no recibo dun suposto déficit tarifario. Argumento peregrino e totalmente falso. Ula a trampa. Esta está na metodoloxía utilizada para calcular o custo da produción, xa que se fai mediante posas no mercado mayorista, o coñecido como pool eléctrico. Antes, o prezo da enerxía, como todos sabemos, ligábase ao custo real da produción de cada tecnoloxía. Hoxe, o prezo ven determinado polo precio da última oferta en ser aceptada. Isto significa que os propietarios de determinadas instalacións produtoras con tecnoloxías innovadoras producen electricidade a precios moi inferiores, pero pola contra xeneran enormes beneficios, xa que non repercuten as baixadas no precio final. Hai tecnoloxías amortizadas como a hidroeléctrica ou a nuclear que seguen a xenerar enormes beneficios. A nós inundáronos vales de ríos con pantanos e con presas que aínda hoxe non se pagaron eses gastos, eses perxuicios.
E non digamos, por exemplo, as novas tecnoloxías, a eólica e solar, que dunha vez amortizadas os gastos de instalación, saen gratuitas para o empresario. É máis grave aínda, o goberno legisla en contra da maioría, pois chega a poñer un imposto á enerxía solar como se o sol pertenecese ao goberno. E por todo isto que o Grupo Municipal do BNG Asambleas Abertas solicita do Pleno da Corporación Municipal a adopción dos seguintes acordos. Realizar, primeiro, instar a Xunta de Galicia a seguintes cuestións. Realizar as modificacións legislativas necesarias para garantir o suministro enerxético ás familias que estén en situación de pobreza. E, entretanto, adopte medidas prácticas para evitar as dramáticas consecuencias desta problemática nos fogares galegos máis desfavorecidos. Segundo, instar ao Goberno do Estado a regular a prohibición taxativa do corte de suministro unilateral por parte das empresas suministradoras de servizos esenciais, particularmente os de enerxía, ás familias precisándose, en todo caso, a autorización da administración competente para evitar os cortes a persoas e familias sen recursos. Solicitar do Goberno do Estado español que permita a creación dunha tarifa eléctrica galega que, atendendo a condicións de Galiza, como excedentaria na produción de electricidade, posibilite unhas menores tarifas tanto para o consumo doméstico como para as nosas empresas. Isto é todo. Moitas gracias. Grupos que deseen intervir, señor García Corzo. Moitas gracias, señor alcalde. Bueno, pois é verdad que a crisis sigue facendo destragos, sobre todo nas cidades máis grandes, que hai menos recursos e hai menos posibilidades. Pero, bueno, a mí me gustaría decir aquí que eu periódicamente lle pregunto a Cáritas, lle pregunto aos servicios sociales, e, dende logo, eles non saben, para min é algo bo, porque é en Ribeira, é onde vivo, é onde coñezo a xente, que aquí se lle cortara a luz por falta de pago a naide. Que eles procuran pagar os recibos en estes casos de exclusión social que non teñen ningún ingreso. Incluso o responsable de Cáritas, outro día, en un medio de comunicación, unha entrevista, recoñeceu que este ano que pasou, a última parte deste ano, era mellor que os anos anteriores. Bueno, pois supoño que todos estamos facendo un esforzo a hora de haber aumentado, e por eso apoyamos, ou foi unha das partes por lo que apoyamos os presupuestos deste Concello, de aumentar a partida presupuestaria para servicios sociales tendo en conta a situación das familias. Por tanto, eu reivindico que algo, inda que sea pouco, se está facendo ben no Concello de Ribeira. E cando digo Concello, me refiro a todos. Despois, en canto a moción, home, dende logo eu, que tamén pago a luz ou a energía eléctrica, gustaríame que fora máis barato, porque me dan cada clavada cada 2 meses que casi me suicido. Pero, independente deso, creo que tamén temos moitos problemas que en este país non se toman. Eu non sei se a energía eléctrica ten que vir, ou a necesidade de electricidade, por decirlo de alguna forma, ten que vir de parques eólicos. Bueno, non vou lograr unha palabra que este Concello aprobou unha vez estar fora de parques eólicos, de energía solar, ou non sei de onde. O que está claro é que o primeiro que tendes que facer, os que tendes partidos que están representados a nivel de Parlamento, é plantexar, pelear e elevar iniciativas que se estudie de unha vez por todas cal é a enerxía eléctrica que menos contamina e que máis se pode producir e que é máis barata. Olvidándonos do que xa existe, porque senón estaremos sempre, o sea, as empresas que se dedican a vender enerxía eléctrica, sempre digo mismo, é como os bancos, vendes patatas, vendes kilovatios, vai quitar o máximo rendimiento. É moi difícil, máximo rendimiento entendendo beneficios. É moi difícil a veces desde a situación política poder controlar isto. Eu non creo que ningún goberno que este gobernando no momento lle guste que en pleno inverno, un inverno con unha ola de frío como esta, deixen a xente cortada sin luz e sin enerxía, porque políticamente, sin entrar incluso na humanidade, pois fai daño. De todo o que dis, pois estou de acordo con moitas cousas. O que sigo pensando é que os partidos que se presentan ás eleccións parlamentarias teñen unha obligación e pedirlle ao Concello que asuma o que pida é deixar bastante mal, e o digo sempre, que concellales ou concelleiros de povos teñan que recordarte aos políticos que están no Parlamento cal é a súa obligación de pensar na situación económica das familias deste país é dunha tristeza tremenda. Nos estades dicindo moitos demócratas que realmente non vale moito a pena participar en esos niveles de decidir quen queremos que nos goberne ou non.
exemplos que pusestes de outros países, podo estar de acordo. Ora, mira, a mí me ofende, como política e demócrata, que me poñas a Cataluña de exemplo. Baixo ningún concepto, porque non é capaz de respetar o mínimo que ten que respetar, que é a Constitución, que é a norma que nos deixe convivir. Por tanto, o que dices de Cataluña, me dá igual, faga o que faga. Dos outros países, o respeto. Porque respetan... País Vasco. Vale, pero de Cataluña non, porque nos está faltando respeto a todos os ciudadanos deste país que pagamos os nosos impostos. A todos. Por tanto, non me vale de exemplo. Respeto solicitar do Goberno do Estado español que permite a creación dunha tarifa eléctrica galega, pois mira, para favor, nin asterme, nin contra, non sei que vou a facer, porque realmente non sei se isto é posible, se se pode permitir, se é rentable para os gallegos, porque somos deficitarios en un montón de cousas, o que pode ser. Ora, eu creo que todo isto se resume en un punto exclusivo, é que todos nos poñamos de acordo en solicitar que o coste da enerxía eléctrica se abarate, e segundo, que non quede nadie sin enerxía eléctrica, sobre todo nos parados ou nas familias que pola circunstancia da crisis están en exclusión social. E o resto, pois, é política para parlamentarios, que está ben, pero que a teñen que ejercer eles. Nada máis, señor. Gracias, señor Chouza. Sí, muchas gracias. Bueno, yo creo que esta moción que nos presenta el BNG la firmaríamos cualquiera de los que estamos aquí presentes. El fondo de la moción, es decir, todo el mundo sabemos lo que está ocurriendo, todo el mundo sabemos el coste de la energía que está por las nubes y todo el mundo sabemos que hay familias que lo están pasando mal, pero no solo en Galicia, en Asturias, en Andalucía, en Pamplona y en Burgos. Traer este tipo de mociones a los ayuntamientos, como bien decía Rosa, es un poco desvirtuar lo que realmente hay que traer a los ayuntamientos. A mí mi padre me decía una frase que siempre me acordaré de ella, que me decía: preocúpate por lo que puedas arreglar, el resto de momento deséchalo. Y yo políticamente pienso lo mismo, es decir, en lo que pueda arreglar me preocuparé. Con esto, insisto, no quiero decir que la moción, el fondo, sea buena. Entonces, a la vista de esto, si el BNG me admite que se puedan votar los puntos por separado, yo apoyaría la moción siempre y cuando el punto 1 y el 2. El 3 lo entiendo que no puedo asumirlo porque me parece, desde mi punto de vista, totalmente insolidario. Repito, los problemas que hay en Galicia y de temas de luz existen en Santander, en Burgos, en Alicante y en Valencia. ¿Que no es políticamente correcto decirlo? Bueno, pues no es políticamente correcto decirlo. Si lo admiten, bien, y si no, me abstendré en la votación. Gracias. Gracias. Sí, señor García. Sí, gracias, señor alcalde. Boa noite a todos e benvenido ao compañeiro concejal, señor Freire. Vamos a ver, o Grupo Municipal Socialista vai a apoiar a proposición do señor Antón por unha razón. Porque a energía eléctrica en este momento é unha necesidade que está afectando prácticamente a todas as personas, a todas as amas de casa e a todos os ciudadanos en particular. Por lo tanto, quixera recordar aquí algunha cousiña que parece ser que non se recorda. Recordar que no ano 1996, o señor alcalde Aznar, no poder, privatizou a maior empresa de electricidade de España, Endesa, que agora é italiana, é semipública, está dando beneficios a outro país, en este caso Italia. Por lo tanto, hai que recordar as cousas, como se chegou a este momento perverso de que cada día haya todas as horas unha subasta da energía, cando a energía, a electricidade, é un bien de consumo de primeira necesidade. Por lo tanto, ese é un sistema perverso que se cambiou a regulación da subasta que había cada 3 meses. Por lo tanto, o goberno central ten que tomar medidas neste asunto e non dicir que cando chova xa baixará o precio da luz. Eso non é de recibo para nadie. Por lo tanto, aquí en España hai 1.146 empresas produtoras de energía eléctrica e 423 comercializadoras. Pero en realidad, solo 4 ou 5 agrupadas en UNESA copan o 70% da produción e comercialización. Por lo tanto, isto se convirte nun oligopolio. Prácticamente, eles son os que fijan o precio da energía.
E iso nun país democrático como España, integrado na Unión Europea, non se pode consentir baixo ningún punto de vista. Os ciudadanos non poden permitir que isto siga pasando día tras día. E parece ser que en enero o señor Nadal, que é o ministro de Energía, xa prevé que vai a subir un 26% o precio da luz. Pois ben, desde o Grupo Municipal Socialista pensamos que isto non se pode permitir. E é verdad que estes asuntos non tiñan que vir ao Pleno de Ribeira. Estes asuntos debense tratar no Congreso dos Diputados, no Parlamento Galego, que é onde se deberán tratar. Pero cando non se tratan nese sitio, as corporacións tamén se teñen que facer eco, porque aquí hai ciudadanos que están sufrindo eses costes de energía que son realmente brutales. Por lo tanto, recordar outra pequeniña cousa máis. Cando un se para a mirar a factura de energía, ve que ven un epígrafe que di por potencia contratada. Según os expertos de energía, ningunha compañía eléctrica pode garantizar que durante as 24 horas do día esa potencia contratada por usuario se manteña ao largo do día. Eso non é verdade. Por lo tanto, aí xa nos están metendo un fraude. Por outra parte, se lle aplica o 21%, o IVA do 21% a unha cousa como é a electricidade, cando tiña que ter un tipo de IVA reducido, dado que a energía, a electricidade, é esencial para que podamos vivir, e sobre todo en época de inverno, que é moito máis con estas olas de frío e realmente non se entende. Vamos a ver. Por tanto, urge reformar a fondo esta regulación ante a cal os usuarios están absolutamente indefensos. Quero dicir, se non pagamos o recibo da luz, nos cortan a luz, despois temos que volver a reengancharnos e pagar de novo a conexión que a empresa que nos estemos recibindo a luz. Por lo tanto, o Grupo Municipal Socialista cree que isto, o Goberno Central, que é o que ten competencias, ten que reformar isto e eso se debe trasladar a todos os grupos políticos que teñen representación no Congreso dos Diputados. Moitas gracias. Gracias, señora juez. Gracias, señor alcalde. Ben, señor Parada, decirlle que desde este grupo vamos a apoiar a súa moción, se nos deixa votar por puntos, os puntos 1 e 2, e deixamos, non apoiaremos o punto número 3. Non apoiaremos o punto número 3 porque, bueno, pensamos que o da tarifa galega, eu creo que se fan os estudios correspondentes, ao mellor tampouco nos salimos tan beneficiados como pensemos en un principio, porque ben é certo que producimos, pero ben é certo que a distribución da enerxía en Galicia, ca cantidad de, digamos, de núcleos de población pequenos que temos tan dispersos, pois podría supoñer uns costes polos mantenimentos desas líneas en bo estado, o mellor que incrementarían máis do que pudésemos pensar. E, por outra parte, non estamos de acordo por eso que significaría a rotura da solidaridade dentro do que sería todo o territorio español. Ben, aquí por parte dos distintos grupos políticos dixéronse moitas cousas, eu creo que na súa maior parte aceptadas, pero non coincido ca intervención que facía o señor García, que recordaba, íbase a bastantes anos atrás, na época do señor Aznar, cando se liberalizou o sector da enerxía. E, señor García, eu recordolle, bote vostede a vista atrás e bote vostede, revise vostedes as facturas da luz daquela época e verá como en aquel momento o recibo da enerxía eléctrica non se encareceu. Cando sufreu as maiores subidas o recibo eléctrico, señor García, foi precisamente cos gobernos socialistas. E non sei se vostede recorda que casi acabou se incrementou ao longo dese goberno socialista, casi preto do 70% se encareceu a enerxía eléctrica, e os abrazos que vostedes lle pegaron aos cidadáns cando eliminaron de súpeto aquela tarifa que supoñía a tarifa noturna, que moitos habían feito inversións importantes nos seus fogares e de repente de súpeto se encontraron
pois con un sablazo tremendo cando vostedes lle suprimiron esa tarifa e se viron abocados a uns recibos que non eran capaces de pagar. Eu creo que a cuestión da enerxía eléctrica estamos falando de unha cuestión que non é un ben superfluo, é algo, un ben necesario para vivir, para o día a día. É un elemento fundamental de costes na competitividade das empresas. E, polo tanto, dentro do goberno central, que a quen lle compete esta cuestión, ten que haber unha regulación que garantice un precio asequible de enerxía eléctrica. Aquí falamos das familias máis vulnerables, por suposto que para as familias máis vulnerables, pero isto está empezando a supoñer un serio problema para aquelas persoas que teñen uns ingresos medios. E un serio problema e que amenaza co peche de empresas en este país. E o que non podemos consentir é que en outros países da Unión Europea estén pagando un precio pola enerxía máis baixo porque as nosas empresas entran en ese mismo mercado competitivo. E cando os cidadáns deses países pois teñen uns salarios superiores aos que temos aquí. Por lo tanto, é necesario botar man desta cuestión e intervenir no precio de enerxía para que a enerxía sea algo asequible, algo que garanta que as nosas empresas podan seguir traballando e algo que garanta que os cidadáns deste país, cos seus ingresos, poden costearse o precio de enerxía. Porque é certo que se están apoiando as familias máis vulnerables neste país. É certo que hai os bonos eléctricos e unha serie de medidas de apoio. Pero non é menos certo que cada vez as familias que se ven en risco de non ser capaces de afrontar ese gasto é maior. E non vamos a ter capacidade para seguir subvencionando ese gasto. Porque aumentamos as partidas de servicios sociales. Se fixo un importante traballo desde servicios sociales. Cando chegan esas familias máis vulnerables, no último momento, que o ayuntamiento non ten esa inmediatez momentánea, en contacto cas ONGs locales, con Caritas, con Cruz Vermella e con outras ONGs, se lle soluciona o problema a esas familias. Non consentimos que se lle corte a luz a esas familias, pero que sí estamos vendo é que a solución non pasa simplemente polo apoio a esas familias. A solución pasa por intervenir en esta cuestión, porque vai a supoñer que seamos capaces de seguir creando empleo e seguir mantendo os empregos que temos. E porque seamos capaces de que as familias en este país se podan ter capacidade para asumir un coste que é diario. Porque isto non é algo superfluo. Isto non é irse de copas, nin é irse de vacacións. Isto é algo que necesitamos para vivir no día a día. E, polo tanto, eu, en aras de chegar a un entendemento, de sacar un acordo unánime en este salón de plenos hoxe, pediría da súa parte un esforzo, señor Parada. Moitas gracias. Gracias para rematar, señor Parada, breve. Ben, moitas gracias por as intervencións. Vou a puntualizar unhas cuantas cousas. En principio, eu non vou admitir que se me vote por puntos, porque nós consideramos que o punto 3, solicitando ao Goberno do Estado español que permita a creación dunha tarifa eléctrica galega que, atendendo a condición de Galicia como excedentaria na produción de electricidade e posibilite unhas menores tarifas, é fundamental e fulcral para nós. Concretamente, levamos ao Parlamento isto, levamos tamén a proposta hoxe e onte, a proposta da reducción do IBI do 21 ao 4%, foi o BNG, cousa que o señor Feijóo ali no Parlamento parece ser que usted dixo, señora Pouso, que está moi de acordo e defendeu aquí, evidentemente, que hai que defender unha tarifa para que e defendeu unha capa de espada, pero o señor Feijóo parece ser que non está nesa línea, polo que eu acabo de ver dentro do que dixo no Parlamento. Sobre todo porque isto vai en contra dunha cantidad de cousas que o Partido Popular estuvo levando a cabo nesto no sector enerxético. Non quero meterme na diatriba se foi o señor Aznar ou foi o señor Felipe González os que entraron dentro das eléctricas. Non quero meterme neso, pero evidentemente algo tuvo que ver porque tanto o señor Aznar como o señor Felipe González teñen moito interés nesta cuestión, neste reparto das eléctricas. Ben, nós defendemos, e quero ser nesto claro, defendemos unha tarifa propia para Galiza porque, primeiro, sufrimos, e nadie se queixou,
nadie se queixou de solidaridade, sufrimos as inmensas inundacións de todos os encoros que houbo, e asolagaron os nosos povos, e non recibimos nada a cambio. Ainda hoxe non se pagou nada do que se inundou. E cando foi deso, nós non recibimos ninguna, nadie se queixou por nós, pobriños, non dixeron nada deso, señora Pouso. Non dixeron nada. Entonces, hai que ser consecuentes coas cousas que se din. Hai que ser consecuentes. En segundo lugar, nós facemos cálculos tamén, sabemos sumar e restar, multiplicar e dividir. E temos calculado que se aplicamos unha tarifa galega, podemos aforrar en cada factura duns 150 euros pasar a uns 100 ou 102 euros. Temos cálculos feitos tamén, señora Pouso. Ben, despois, decirlle á señora Pose, porque que ou se está na misa repicando, ou, bueno, non sei como está, señora Pose, está na misa ou está repicando ou non repica. Na misa non, porque non son practicantes. Bueno, xa, pero é unha expresión, perdón. Non se interrumpan. Perdón, é unha expresión, bueno, podía decir aquilo que parece no Calile Digna, non? Parece aquilo que, podo decir aquilo que aparece no Calile Digna, e dice, bueno, el rei es e el rei non es. Preguntáballe cando quería decir, bueno, porque non quería decir se era ou non era, non? Pois aquí pasa exactamente igual. El rei es, pero el rei non es. E no Calile Digna. Outra cuestión. O señor Chousa, tamén, gosta de botar foguetes fora, pero, en cambio, esta solidaridade, señor Chousa, cando toda esa xente que di usted que vai a sentirse insolidaria, se queixe por que a nós nos botaron encima todos os encoros, nos explotaron miserablemente todo, e ainda máis ainda, somos os maiores produtores de electricidade, tanto a nivel de produción hidroeléctrica como a nivel de produción eólica, estamos por encima nas marcas de todos, e, evidentemente, pagamos máis que os que están en Madrid, que producen o 0,4% da electricidade. Bueno, isto é de risa. Iso non lle conte a nadie, non lle conta a nadie en ningún sitio. Vale? Ben, con todo, non acepto que se me vote por puntos. Se queredes votar a moción, votadía entera. Bueno, vamos a ver. Mire, unha cuestión. Mira, ás 20:05, sabe canto valía o kilovatio hora? Valía 1,59 céntimos de euro. E sabe canto vale ahora? 1,69 céntimos de euro. Son as 20:40. Yo tamén sei sumar. Sí, bueno, o que ten é que ter a lavavajillas apagado. Vamos a ver. Hai opción, Sí, intención del mundo nada más, es decir, yo a la vista de lo que está ocurriendo y que me parece rocambolesco, es decir, en un tema tan serio como es el tema de un problema de familias que lo están pasando mal, que por un tema exclusivamente de índole que todo el mundo sabemos cuál es, no sean capaces de hacer un esfuerzo y apoyar y que salga esto por mayoría, porque podría salir por mayoría, yo lo siento mucho, pero votaré no. Pero que quede en acta que no es porque no esté de acuerdo con la moción. Vamos a ver. Eu é o que lle quería pedir que reconsidere esa cuestión. Vamos a ver, aquí, en definitiva, o que estamos é instando a outras administracións. E, polo tanto, a forza que pode conseguir este Concello, como outros moitos, é sacar adiante pois iniciativas, canta máis pois xente apoiándoas mellor. É un punto que eu non lle vou a discutir, porque é un punto de creencia política. Vostede cree realmente que Galicia é un país excedentario, xa non me vou a meter se o 70 e tanto % da produción é con carbón que ven de fora, e as térmicas e contaminante, etc., etc. Non me vou a meter en esa disyuntiva, simplemente facerlle, pois, unha apreciación. Este é un Estado autonómico, no cual todos os
as comunidades temos unha forma na que chegan os cartos a esas comunidades, nas que aqueles que máis ganan pagan máis aos que menos ganamos, onde hai un conxunto de servicios que ao final pois se prestan tanto aos que teñen pouca renta como aos que non teñen pouca renta. A electricidade é igual, eu podo decir que, por exemplo, Extremadura ou Castilla e León pois exportaron máis enerxía que Galicia. De apoiar o seu, porque Galicia é unha das que está por arriba. Da mesma forma, a ver, teríamos que buscar un sistema que primara tamén a Extremadura, que primara a non sei quen, a Castilla e León, que castigara a Madrid, os andaluces xa teñen bastante sol, os outros. Por lo tanto, eu creo que dentro do interés deste pleno, o menos importante é se estamos ou non todos a favor ou en contra do seu punto terceiro. E iso pode facer o que digo o señor Chouza, que os grupos, pois digo, ao final eu teño que votar en contra de algo no que non creo, que é o punto terceiro, non podo apoiar nunha moción crendo nos outros dous puntos. Por iso eu lle pido que reconsidere a postura, e se podemos votar do outro xeito, pois seguramente vai a ter moitos máis votos favorables. Vamos a ver. O sea, eu non me explico que problema ten e que problema de insolidaridade se lle ve ao punto 3. Vou a ler. Vou a ler outra vez. É que eu non entendo. A mí que me lo explique. Vamos a ver, señor Parada, vamos a ver. Pero co resto non estamos de acordo, que un Estado, no que os ciudadanos son iguales, que se ahora este dando un beneficio que usted cree que sí, porque en outras cousas teremos perjuicios ou non. É dicir, claro, por que ten que estar o señor de Madrid subvencionando a sanidade galega? Pois el de Madrid, sí, con esa política. O de Madrid, non, señor, os ingresos de Madrid que de Madrid. Deixa de ser un Estado. Por lo tanto, eso é cuestionable, digamos, políticamente, que estemos ou non de acordo. Eu non quero entrar no fondo desa cuestión, simplemente que os grupos vémolo de forma diferente. Cando vemos o importante de forma conxunta, non sei, vostede dirá, e con eso pasamos á votación. Vostede decide. Mire, vamos a ver. Euskadi ten unha tarifa eléctrica propia. Y tiene un cupo y la Constitución reconoce los derechos que no nos reconoce, ¿no? Y eso, en principio, para non fundamental. Simplemente me digo, ¿usted quer votar por puntos ou non? Non. Eu quero que este punto se entre dentro da... Correcto. Entonces, pasamos a votar votos a favor da moción do BNG. Votos a favor da moción do BNG. Son... Votos en contra. Abstencións. 3. Queda en contra. De todas formas, eu creo que volvo a reunir a todos os grupos por si unha vez na Xunta de Portavoces queren que conxuntamente pois pidamos eses cambios legislativos nos que todos estamos de acordo. E que creo que no que o Pleno de Ribeira pode facer esa presión para que se fagan esos cambios legislativos. Pasamos aos seguintes dos puntos, que é unha proposición presentada polo señor Vilas en relación á seguridade vial na estrada provincial pola costa entre Ribeira e Castiñeiras. Ten a palabra o señor Vilas. Señor Vilas. Moitas gracias, señor Carlos. A seguridade vial consiste na prevención de accidentes de tránsito ou na minimización dos seus efectos, especialmente para a vida e saúde das persoas. A carretera provincial pola costa entre Ribeira e Castiñeiras, carretera provincial 7307, evidencia un punto negro para a circulación rodada de vehículos pasada a Fonteseca, en dirección a Aguiño, dentro do núcleo urbano de Castiñeiras e a altura concretamente do número 110 da Estrada Xeral. A ubicación da citada edificación impide a fluidez e mobilidade adecuada na vía para vehículos que circulan por ela, facéndose patente diariamente o problema, con atascos frecuentes ao paso de autobuses ou camións articulados, o que fai evidente a falta de infraestructuras viarias óptimas para a nosa cidade. Ao problema de circulación rodada engádese o da circulación das persoas. Unha irrisoria acera de escasos 50 centímetros que dificulta
ou máis ben impide o tránsito peonil polo lugar, cun continuo e claro risco de accidente. No outro marxe da vía carécese de beirarrúas, tanto polo estreito da calzada como pola cota inferior das vivendas e dos terreos circundantes. Esta edificación sinalada co número 110 está totalmente afectada por as alineacións recollidas no plano correspondente, o 4.13 do vixente plan xeral. Concretamente está afectada na súa totalidade por un vial I-14. A propiedade da edificación mostrou en varias ocasións a súa disponibilidade a chegar a un acordo sobre a posible cesión permuta ou nova construción. Este acordo sería moi positivo para os intereses dos veciños de Ribeira, acadando unha vía eficaz para reducir os atascos, sinistros e algún que outro atropelo, neste punto en concreto, un gran impacto e beneficio para a estrutura viaria da cidade, especialmente para os viandantes. En virtude do exposto, o Grupo Municipal Socialista insta ao Pleno da Corporación Municipal a adopción do seguinte acordo: que se fagan as xestións necesarias e oportunas coa propiedade do ben inmueble, coa referencia catastral aquí recolleita, para proceder á realización dun acordo de permuta, cesión ou indemnización da casa, logrando a eliminación deste nudo ou non viario, respetando o vial previsto no Pexón de Ribeira. Moitas gracias. A esta proposición hai presentada unha emenda que en síntesis é que o Concello se ofrezca a colaborar con quen é o titular da estrada, a Diputación, e de non ser posible ningún tipo de acordo amistoso, pois que se estudie a posibilidade de expropiación. Sobre ambas as dúas teñen a posibilidade de os grupos manifestarse. Señora García. Moitas gracias, señor alcalde. Eu non puse como emenda, pero tiña apuntado un informe de técnicos e dos técnicos da Diputación por ser os donos da estrada. Sin reivindicar ir a misa, sin ser rei e deixando de ser rei, como sempre, vamos a votar a favor da emenda, porque está moi ben dito falar cos donos da carretera ou das carreteras, sean eles os que miren as posibilidades de facer a mellora que propón o PSOE. Estamos de acordo con ela, pero exactamente hai que engadir este punto para que tenga sentido. Gracias, señor Chouza. Yo comparto plenamente lo que acaba de decir la señora José. Y si apoyarías, por supuesto, la enmienda de sustitución, que entiendo que es de sustitución, sin ningún problema. Lo votaría a favor. En estos términos, entendiendo lo que es la Diputación la que tiene que cargar ese término, pues no la votaría. Gracias. Por lo bloque, señor Vázquez. Gracias, señor alcalde. Bueno, pues aquí, a verdade é que a nós encantaríanos retirar de aí ese no, como digo o señor Vilas, desta carretera. O que pasa é que atopámonos que aquí están implicadas dúas administracións, parece a min. Unha que é a Diputación e outra que é un pouco Costas. Ainda que eu estou de acordo con todas as cuestións de motivos que fai, home, boto un pouco de menos unha especie de estimación do que pode custar isto, que non sei. A ver, proceder a realización dun acordo de permuta de cesión, non sei o que pode costar eso aí, ao estar metidas outras administracións, a ver se estamos facendo o traballo a eles de gratis. Porque, de feito, vostedes saben que moitas veces queremos actuar en diferentes estradas e a Diputación non nos deixa. Estou me lembrando de cando quixemos elevar un pouco os pasos de peóns na Moiñeira e non nos deixaron, porque dicían que non era a nosa estrada. Entón, non sei cal vai ser o resultado de se acerta a emenda ou non acerta a emenda, pero, dependendo deso, nós votaremos a abstención, seguramente. Gracias. Gracias, señora Couso. Perdón. É o señor Pérez Outeira. Bueno, boas noites. En primeiro lugar, por felicitar ao amigo Freire. Parabéns por chegar de novo ao noso grupo, estarmos unha máquina de bata no pai. Bueno, esta é unha proposición que xa miramos anteriormente, pero tampouco temos constancia de que os propietarios quixeran chegar a un acordo. Por lo menos eu levo 6 anos aquí e non hubo nadie que chegara a este ayuntamiento a falar deste tema. Na súa petición, pon que se fagan as xestións necesarias coa propiedade para proceder á realización dun acordo de permuta, cesión ou indemnización da casa.
Pois ben, señor Vila, nós non podemos facer eso porque esta carretera non é nosa, é da Diputación, por lo tanto, está afectada pola Diputación. Eu, por lo tanto, vou propoñer unha emenda, vou a ler, a ver se usted acepta. Instar a Diputación da Coruña a que, como titular da estrada DP 7307, realice as xestións oportunas cos propietarios do inmueble número 110, en aras a poder ampliar a beira-rúa, ofrecéndose este Consello a colaborar en canto sexa preciso, de non fluctuar ou de non fructificar as xestións que a institución provincial estude a posibilidade da expropiación. Gracias, señor Vilas, ten as palabras. Moitas gracias, señor alcalde. Bueno, a Diputación é titular da carretera provincial 7307, polo que ten o deber do seu estado de mantemento e conservación. A Diputación non tivo parte activa na aprobación e fase de execución do actual PSOE, polo que non entendo esta decisión de instar directamente a Diputación a que faga as xestións ante a propiedade, nunha actuación de infraestructuras e urbanismo do Concello de Ribeira. A xestión entendo que debe ser municipal, porque os beneficiarios desta actuación que solicitamos van a ser os veciños de Ribeira, e os propietarios están vinculados a Ribeira. Quisera saber se usted fixo algunha xestión ca presidencia da Diputación da Coruña, ou se estuvo falando co diputado de área para solventar ou para comentar algo sobre este tema, porque podría iniciarse unhas negociacións entre o Concello e a Diputación de cara a buscar unha solución na actuación proposta. Entonces, contestando un pouco ao señor Vázquez Covas, eu calculo que esa vivienda costaría sobre uns 60.000 euros. Sería o que valdría sacala as obras de demolición e construíla na parte traseira da finca. Entonces, eu propoño casi que quede sobre a mesa a proposta e solicitar unha reunión ca Diputación para sentarse a falar as dúas administracións, para así poder agotar as posibilidades de diálogo. E tamén, ao mesmo tempo, pedir que se faga unha toma de contacto ca propiedade, xa que está ubicada neste Concello de Ribeira, para saber as pretensións da citada propiedade e trasladalas á reunión que se pudera facer ca Diputación. Gracias. Vamos a ver, que ten a costumbre sempre de aproveitar o seu turno para facerme un mundo de preguntas, como se non me viran todo o día. Se me houbera preguntado ou dito, ou mesmo aproveitar as reunións de portavoces, xa lle teria explicado. É dicir, a importancia do que vostede di, que a propiedade mostrou en varias ocasións a súa disponibilidade a chegar a un acordo. Non digo que non. Digo que na miña experiencia no tempo que fun concellado, agora como alcalde, si é verdade que eu só puxen en conocimiento da Diputación, tanto eso como o tema da muñeira en carreira, pero cos propietarios, eu teño que decir que nunca falei, por lo tanto non sei da súa disposición. Si teño o recordo do pasado de que non foi posible chegar a un acordo. Os concellos temos un problema, que quer dicir, entre particulares, se hai interese en comprar, pois chegas a un acordo e pagas. O concello ten que pagar o que o técnico di que vale. É unha persona que vive ali e que lle dis que o que lle das é unha casa, pero que se queda sin leira, que se tal se cual, di que non, que quer máis. Claro, e se lle din que se pode ir a un apartamento dos que ahora fixaron ali en Castiñeiras, tamén vai decir que non. E, sin embargo, pois, se miramos o que vale, o que nos vai a facer o técnico seguramente é unha oferta que non lle convén. Entón, eu estou dispuesto a intentar falar coa xente, saber das súas exigencias e, posteriormente, pois, transmitirlle aos grupos e pasarlle esa mesma información á Diputación. É dicir, a colaborar en todo o que sea. Nos, unha vez que sepamos cal é a opción que hai de por medios amistosos chegar a un acordo, pois, os portavoces decidiremos o seguinte paso a dar. Se lle vale así, pois, unha vez que vostede di que deixa que retira a moción, eu fago esas xestións e na primeira ocasión que teña, pois eu comunico a xunta de portavoces a cal é a intención da propiedade. Me parece boa a súa postura.
Pois entonces faceremos así. Gracias, señor Vigo. Pasamos ao seguinte punto, que é o señor Chouza San Pedro, unha proposición en relación á instalación de cambiadores para bebés en aseos. Ten a palabra, señor Chouza. Muchas gracias. Como entiendo que esta moción ya está en posesión de todos los aquí presentes y ya la han leído, voy a resumirla en aras a facilitar que se pueda aprovechar para otros puntos y que no se dé tiempo al dedo. Con lo cual, simplemente leo la parte final y la propuesta de acuerdo. La realidad que nos encontramos de manera habitual es que los cambiadores de bebés se encuentran siempre en los aseos femeninos, como si la crianza de los más pequeños y las más pequeñas correspondiera únicamente a la madre. Si no lográramos adaptarnos a la igualdad en las tareas cotidianas, difícilmente lograremos una sociedad moderna e inclusiva. Los cambiadores de bebés son una herramienta sencilla, fácil de aplicar, de muy bajo presupuesto y para la cual no es necesario hacer modificaciones estructurales en los edificios, pero a cambio lograremos que se garantice la igualdad sin preferencia de un género sobre otro. Por lo cual, la propuesta consiste, 1. Instar al Ayuntamiento de Ribeira a promocionar la instalación en todos los edificios públicos de cambiadores para bebés en aseos de manera indistinta y sin discriminación alguna. 2. Instar al Ayuntamiento de Ribeira a que realice una campaña de concienciación en el sector privado de nuestra ciudad para que se sumen a la instalación de los cambiadores sin discriminación alguna. Y 3. Instar a la Administración provincial y autonómica a que realice los cambios oportunos en los edificios oficiales. Sí que he visto que hay una enmienda por parte del Grupo Popular que entiendo que es de sustitución. Quieren sustituir el punto 1 por la enmienda de ellos. ¿Es así? Evidentemente, sí. Así es. Pues entonces yo no tengo ningún problema en sustituir el punto número 1 por la enmienda del Partido Popular. Muchas gracias. Señora García. Muchas gracias, señor alcalde. Ben, é unha proposta que está ben, é necesaria, pero eu creo que hai dúas solucións que se poden aproveitar referentes á colocación. Ou se poñen un espacio común ou nos baños de minusválidos, como están na maior parte dos sitios públicos e incluso empresas privadas que conozco. E que é a única forma de non facer obras porque simplemente poñer. Ora, a min gustaríame que na colocación dos cambiadores ten que ir acompañada dun dispensador de papel. Eso xa é unha norma imprescindible. Hoxe teñenas en todas partes. Hai que poñer o papeliño e poñer o mínimo. Porque a nai pode ter o cambiador, pero os pais normalmente nos olvidades de levar o cambiador. Por lo demais non é problema. Gracias, señor Vigo. Moitas gracias. Desde o Grupo Socialista vamos a votar a favor da instalación de cambiadores de recén nacidos nos edificios públicos dependentes do Concello de Ribeira e tamén cos outros dous puntos da proposta realizada. Gracias. Gracias, señor Vázquez. Nós tamén votamos a favor, señor alcalde. Señora Paciente. Gracias, señor alcalde, e boas noites a todos e todas. Tamén darlle a benvida ao compañeiro, que estamos moi satisfeitos de que volvo outra vez de novo. Ben, contestando a moción do señor Chouza, vou ser breve na miña intervención, e dígolle por qué, señor Chouza. Este Concello leva dende fai moitos anos traballando as políticas de igualdade con un fin moi competente que sabe facer moi ben a súa labor. Como sabe, levamos moitos anos traballando cos nenos e nenas con programas de coeducación nos colexios. Por lo tanto, non creo que fagamos pouco ao respecto. Isto que estou dicindo é o encabezamento da súa moción. Pero tamén, según a miña humilde opinión, é que se dende a propia familia non traballamos esas políticas de igualdade, pasarán anos e seguiremos traendo mocións como esta aos plenos. En canto aos cambiadores para bebés, teño que dicir que dende o Concello miramos de poñelos onde vemos que son necesarios, como é o polideportivo da Cieiteira, onde se colocaron tanto vestuarios de homes como de mulleres, pois é justificado pola actividade que hai de nenos de 0 a 3 anos. Decirlle que saturamos dos plans de igualdade e ningún demandou eses cambiadores. Estáse elaborando o terceiro plan e, como sabe, contase coa colaboración de veciños e veciñas como asociacións e a propia corporación. A min ocurreseme que de momento se poden colocar no auditorio,
posto que, bueno, ali tamén poden facer falta. O que eu penso que non hai que colocalos tamén por colocar en calquer sitio. Estou de acordo que si hai que colocalos, por exemplo, tanto en baños de homes como de mulleres. En eso sí estou de acordo. Pero, bueno, en canto a facer obras e todo eso, a mí pareceme, vamos a ver, nos miramos de poñelos onde hai aglomeración de nenos e non creemos que teña que ser en todos os baños, tanto que sea de bares como que sea de... A ver, se hai un sitio onde se poden colocar, non ten por que ser en todos, vale? E nada máis, por a miña parte, eu dou xa por terminada a miña contestación. Gracias, señor Chouza, para rematar. No, nada más, que estoy prácticamente de acuerdo con la concejala del Partido Popular, pero bueno, parece que ahora esto lo ha hecho todo el mundo y está puesto en todos los sitios y yo veo que no está puesto en todos los sitios. Y mi humilde opinión y mi humilde moción lo que quiere es que se pongan. Nada más. Es decir, yo no estoy diciendo que no estén haciendo nada, porque lo están haciendo, pero simplemente yo exijo o solicito que se pongan. Punto. Sí, es cierto que les admito el punto 1, la modificación, porque si hay un coste económico y no se puede en estos momentos pues realizar, pues no hay ningún problema, pero los sitios que se pueda, hacerlo, nada más. Gracias. A intención da emenda é a que decía a señora García Torce, é dicir, que temos posibilidade en 3 sitios. Pois igual un é no de discapacitados, outro é no de mulleres, outro é o de homes, como coinciden os dous no de homes ou os dous de mulleres. Quero decir que o que vamos é facilitar, igual que o fixemos, onde temos bastantes nenos, como na Fieiteira, en todos os, pois faceremoslo ali onde poden un momento determinado a velos. Aquí no Concello, pois seguramente temos posibilidade de ter un, faceremoslo, no auditorio é un sitio onde vai moita xente, hai moitas veces actividades escolares tamén, e, polo tanto, eso é o que se pretendía, non? A emenda. Entón, pasamos a votar a proposta do señor Chouza, a emenda añadida de sustitución dese punto. Votos a favor da mesma. Abstencións. Queda aprobada en contra, intento non vi todas as mans, queda aprobada entonces por 39 votos a favor e 2 abstencións. 2 abstencións. 2 abstencións. A siguiente é interesando melloras na parroquia de Ribeira presentada por IPR. Ten a palabra, señora García. Moitas gracias, señor alcalde. Ben, esta moción teño que dicir que non é de iniciativa comunista de Ribeira, sorprendeu-me porque me mandaron a mes por mensaxe, despois de facer un recorrido por Ribeira, e só me quedou un punto que non puse porque facía referencia a unha barandilla negra que eu creo que se equivocaron de ubicación, porque onde me dicían que estaba, pois non é negra. Entón, dije, algúns comprobeinos, por exemplo, que eles me din que é increíble que haxa estas deficiencias. É unha batalla que levamos sempre, señor alcalde, porque as cousas se fan e logo non se ten. Árboles cortados en frente ao golfos, aí onde falta, porque fui comprobando. En frente a panadería Forno de Artes. Este puse no aí porque me poñían en atención a cidadá e mirei, os 2 primeiros estaban, pero o último non estaba, está ali, ainda se ve unha parte de cortado. En frente a mercería Ramón Arregueira, Miguel Bautista e a altura de Natural Sport. Ten que haber máis, pero bueno, eu digo que reflexo que me mandaron. Barandillas do Malecón, no Paseo das Carolinas, posibilidades en algúns sitios, falta. Sobre todo na zona onde está o parque infantil, ali hai cachos que faltan e siguen sin poñerse. Como non é cousa do Concello, que é de cortos, tirille das orellas. Logo, Seta Rotas, en Rúa Pionil, en frente ao electrodoméstico San Pedro, non quero facer propaganda, pero quero reflexar como me mandaron. Na mesma rúa, en frente ao Filipe. Na entrada Pionil, de Banda do Río, a altura da Filistería e indo para o Calexón do 14. Hai algunhas rotas. E un pouco máis abaixo, que fun andando, tamén hai algunhas rotas. En frente ao estanco de Picher, hai como un oco a carón as casas que están todas rotas. Son aquelas que están ali en ruínas. Papeleiras rotas en frente ao Barco de Santander e faltan papeleiras ao longo do Paseo de Coroso. Fan falta, sobre todo, no segundo tramo, dende a Escola de Náutico Pesquera hasta la Riva. Bancos rotos na praza de Pablo Neruda, casi todos en mal estado, están bombeadas
as tablas que forman parte do banco e teñen moitas os clavos levantados. Rúa de Correos, pavimento roto, efectivamente, fa reflexo desta rúa, pero creo que todos coñecemos cal é a situación dela, non? E o mesmo na rúa que está ao longo do novo mercado. Volardo rotos, a longa atención ao ciudadano, en frente a Bionta tamén, e na rúa da Igrexa que sube ao cementerio hai varios rotos e doblados. Volvo a dicir, esta proposición está transcrita tal cual non a deron. Poderían añadirse máis cousas, pero preferimos presentala tal como non a demandaron. E por iso, polo que se lle pido pleno, que aprobe o seguinte acordo. Amañar as deficiencias e repoñer os árboles ou tapar os ocos e facer máis tramos de beira rúa. Nada máis, señor alcalde. Gracias. Grupos para esa intervención. Chouza. Sí, nada más para decir que apoyaremos esta moción de señor Vilas. Sí, moitas gracias. Nós tamén, desde o Grupo Socialista, vamos a votar a favor do mantemento das infraestructuras e servicios deficitarios do Concello, sinalados na proposta da Conselleira do Grupo Literario. Gracias. Señor Zotera. Bueno, boa noite outra vez. Bueno, señora Rosa, usted sabe perfectamente que o equipo de mantenimento do Xuntamento, sexa de obras como de xardíns, sempre está traballando e corrigindo deficiencias. Usted sabe ben perfectamente a xente que temos e tamén o traballo que están facendo, porque a verdade é que non paran. Algúnas das obras que usted me indica aquí, algúnas delas xa se foron reparadas e xa foron rotas outra vez. Fíjese usted o que dura unha obra feita. Con respecto ao que usted me di aquí, os daños colaterales da Segunda Guerra Mundial, por pouco ainda non son tantos. Árboles cortadas, estamos pendientes de colocarlas, tan pronto cheguen, está pedido, os árboles están pedidos, e os alcorques que non se van a usar porque debaixo hai tuberías ou cables, pois vanse a tapar, que de feito penso que se están tapando. Barandillas do Malecón, como usted di, pois son de puertos, pero bueno, nós demoslle unha pouquinha pintura e reparamos tamén algúns dos módulos que estaban rotos. Non sei se usted comprobou tamén. Con respecto ás rosetas, este traballo todos os días. A semana pasada estuvemos en Cañamazanás, en Santa Lucía, frente ao estanco de Pichel. Estou de acordo en que había que darlle tamén unha pequena reparación a esa plazoleta porque está un pouco fundida. Aí está, estou de acordo con usted. En canto á reposición de papereras, repuxemos todas as que tiñamos hasta agora. Estamos pendientes de que veña un pedido delas que virán, non sei, 15, 20 días e depois empezaremos a repoñelas. Tamén se vamos reparando os bancos na plaza de Pablo Neruda. E o banco que estaba roto, casualmente, foi roto por un accidente colocando os andamios da obra que ali estaban facendo. Estuvemos tamén na calle Correos. A calle Correos rímpase con orden que lle corresponde á limpeza como todas as calles de Ribeira. O que si estamos de acordo é que, claro, os locais sindicales obligaron a poñer ao mellor un cinceiro á porta para que teñan a delicadeza que as súas reunións non tienen cascorillas ao chan. Non tienen cascorillas. Tamén estamos mirando por os propietarios da obra, desa famosa obra que parece unha estercolera, verdad? Para que fagan o cierre desta obra que as medidas que teñen que adoptar. Pero, bueno, eu xa estamos pedindo, xa falei incluso con o señor Vila, a ver se somos capaces de chegar aos propietarios, porque de momento non fomos capaces de chegar aos propietarios. O tema dos volardos. Os temas volados, bueno, uns dólanse por atos vandálicos, outros por vehículos, e incluso hai vecinos que estorban e eles os mismos os sacan. Entón, os zarapos, se pode pasar o vídeo, eles mismos os sacan. Bueno, nós, señor Rosa, procuramos, porque a xente, non sei, que procuramos ir sacando as obras adiante con un orden e unhas prioridades tamén. Eu espero haberlle contestado máis ou menos as súas propostas, pero darles gracias por o seu propostas. Espero que haber contestado por favor. Gracias, señora García Costa. Sí, contestoume. Realmente, pois, dáse conta do que pasa. Claro, eu iba a dicir, pero como son a persona que máis radian, entre comillas, que, bueno, que a veces aos veciños tamén hai que enseñarle un talonario, porque o que non se pode facer é gastar os cartos e que veñan e o rompan. Os volardos, pois ao mellor hai que poñer menos. Hoxe, cando vine para aquí, para o Concello, quedei sorprendida, estou a punto de quitarle a foto, pero depois dixen, bueno, é igual.
Como hai volar de votos, entrou un coche e a altura da zapatería que está aí, meteuse, subeu pola acera para salir ao apartamento. Claro. Iso eu entendo, non podedes facer nada, pero algo que dis, bueno, a onde vamos a chegar? Porque se estamos facendo inversións que costan moitos cartos, se está facéndose un esforzo por peatonalizar, por coller as calles e coller as mellores, e logo resulta que nesa plazuela hai moitísimas veces coches aparcados, por banda do Ribeiro que salen por donde queren, entón non hai posibilidade que as loxas duren. Eu, como son dos concelleira de Ribeira, se a mí me fan traer isto, pois eu traigo porque lle quero dar unha resposta que me din. Pero xa sei que moitas das obras de mantenimiento é unha cousa simplemente de vandalismo. É de non respetar os bens públicos como se teñen que respetar. Que pretendo con isto? Que as variantes están mañando e que o mellor hai volarcos en sitios que os hai que quitar. Se subides pola, non sei como se chama, pola costa da iglesia para o monumento, é unha tristeza ver os volarcos altos continuos simulados así hacia o chan, o sea, son estas imaxes así que todos estamos de acordo que Ribeira ten que ter unha boa imaxe e queremos potenciar o turismo para a creación de empleos e fomentar a economía, entón esas cousiñas, pois o mellor é mellor quitalos, pensamos así con ese aspecto. Eu o que pretendo é que amañedes o máis forte que podades e que busquedes solucións como que dixeche nos sitios onde non se pode poner un árbol, tapar e que non se vea o cuadrado que a terra, pois meses e meses que dá sensación de abandono. Nada máis. Gracias, simplemente dúas cuestións. Primeiro, agradecerlle a este cidadán pois a molestia que se tomou, porque non só foi a todos os grupos políticos, sino o cual lle agradezco a páxina do Concello, porque últimamente xa sabe que este alcalde todo o que non chegue polo conduto reglamentario non tiene por que estar enterado. E, polo tanto, creo que hai unhas normas de convivencia que é avisar a quen pode arreglar as cousas. A mí, pois, se alguén espera media hora para poñer en Facebook que a luz está apagada, pois perdeu 29 minutos en avisar á empresa que lle arranxe esa luz. Por lo tanto, eu non o considero bon ciudadano. Este señor sí o considero un bon ciudadano, que o puxo en conocimiento por este medio como por calquer outro, simplemente dicindo yo a usted, dicindo yo a calquer grupo, dicindo yo ao concejal delegado, falando co alcalde. Se lle contestou, moitas das cousas xa están arranxadas, algunhas das que están arranxadas volveron a rompelas, en concreto os volardos cerca da iglesia, pero tamén é unha cuestión de mantenimiento que se ven dando, non? Pero moitas veces, pois precisamente é o ciudadano o que nos fai ver que hai unha deficiencia en calquer sitio, polo cual hai que agradecer. Dito iso, pois tamén decir que a obra de aí o problema, si conocemos cales son os propietarios, conoce todo o mundo. O problema é que é unha persona que morreu tristemente cando non se esperaba, morreu sin testar, ten unha familia moi amplia, son moitos os, en este caso, os que terían os dereitos sucesorios e non temos con quen poder arranxar en estes momentos a obra de aí, non? Porque sí que creo que é unha obra necesaria de tomar algún tipo de medidas, non? Por lo demais, de todo o que a Brigada de Obras fai, se dá conta na web municipal, en este caso ahora levamos 2 meses de retraso, pero se dá todo o que se fai e verá como continuamente este tipo de cuestións pois se venen arranxando. O dito, agradecemento a este ciudadano e ao grupo porque tamén acolleu esta proposta e a truxo este pleno. Sin máis, pasamos a votar. Votos a favor da moción. Unanimidade, gracias. O seguinte punto, señor Vázquez Covas, que pide a realización dun estudio da rede hidrolóxica do Concello e a elaboración dun informe do seu estado actual de contaminación e conservación. Ten a palabra, señor Vázquez Covas. Gracias, señor alcalde. Bueno, pois, como é sabido, o Concello de Ribeira ocupa a parte da vertente sur da Serra da Barbanza, aproveitando os vales encaixados dos abundantes regatos e ríos que baixan da serra. Algúns son de corto percorrido, mas algúns chegan á plana litoral e desembocan no mar. O ano pasado, neste pleno, falouse e aprobouse unha petición para solicitar Augas de Galiza a limpeza dos ríos co fin de evitar os alagamentos que teñen causado danos considerables nos bens municipais e da vicinanza. Non é este o fin perseguido por esta proposición, xa que o que pretende é detectar e poñer remedio aos danos que a acción humana está a infringir ao longo do traxecto de canles e leitos dos ríos e regatos que percorren o noso concello. Por iso, o Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego de Ribeira
solicita do Pleno da Corporación Municipal a adopción dos seguintes acordos. Primeiro, que o Departamento de Medio Ambiente do Concello de Ribeira faga un estudo de cada un dos ríos e regatos do Concello centrado nos seguintes aspectos. A. Detección dos focos de contaminación. E B. Modificación das súas canles e leitos. 2. Que se remita aos grupos municipais antes do verán un informe detallado do estado da rede hidrolóxica do Concello que inclúa as anomalías e incidencias detectadas, así como as causas e posibles solucións. Mais nada. Gracias, grupo, señora García. Moitas gracias. Bueno, señor alcalde, a verdade é que isto que vai a ser de moito traballo, se eu pode pedir ao compañeiro de negar que debe ser antes de verán lle dé un pouco máis de marxe, ao facer unha rede, creo que xa foi pedido aquí moitísimas veces, sobre todo dos regatos que se desvían, que no inverno levan moita, este inverno non, claro, que no inverno levan moita agua, que ainda que no verán teña menos, un montón de ríos que non sei se están máis ou menos registrados, que se lle cambiou o cable, se meteu incluso por debaixo de edificios, para poder edificar, etcétera, etcétera, eu creo que é necesario. E despois, nos ríos grandes, está clarísimo, señor alcalde, que hai ríos que cando chove moito e que incide con mareas altas, pois sabemos todos o que pasa. E despois, unha cousa das que me parece máis importante, detección dos focos de contaminación, pois sí, porque eu creo que siga habendo vertidos e de que sean de uso, entre comillas, doméstico, a ríos e regatos que, como están tapados por maleza, que non se limpan as fincas, etcétera, etcétera, non se perciben. Me parecería unha boa idea. Simplemente pedirle ao compañeiro Cobas que a mellor sea un pouco máis flexible no tempo, porque non sei se lle dará. Nada máis e moitas gracias. Sí, señor Chauza. Sí, gracias. A ver, en esta moción, como se suele decir, tengo el corazón partido, en el sentido de que la enmienda que se presenta por parte del Partido Popular me parece interesante también, y yo lo que, en aras, como ha dicho antes el señor alcalde, a que las cosas salgan adelante, si se pusiera como punto número 2, igual llegábamos a un acuerdo y votamos toda la enmienda. Se me ha ocurrido, no sé si el Partido Popular está de acuerdo también en admitir eso. Poner número 2 y dejar la número 1, que me parece correcta, la del señor del grupo del PDA. Gracias. Señor Vilas. Muchas gracias. Desde o Grupo Socialista vamos a mostrarnos a favor da proposición presentada e exposta, que se aplique o regulamento de vertidos existente e se faga un estudio exhaustivo dos cauces de auga que discurren polo término municipal de Ribeira e que se entreguen os resultados aos grupos municipales. Con respecto á emenda presentada, engadiría que, ademais, desde o Departamento de Medio Ambiente do Concello se faga un estudio e un nomenclator dos ríos e regatos do Concello de Ribeira. Gracias. Señora Pouso, ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Ben, señor Cobas, para detallar un pouco sobre o que vostede demanda na súa moción, decirle que corresponde a competencia da Comunidade Autónoma de Galicia, neste caso a competencia de Augas de Galicia, as augas incluídas nas cuencas hidrográficas intracomunitarias de conformidade co que se establece no artigo 4 da Lei 9/2010 de Augas de Galicia. Esta competencia incluye a ordenación administrativa, a planificación e xestión de augas superficial e subterránea, os usos e aproveitamentos hidráulicos, así como as obras hidráulicas que non sean cualificadas de interese xeral. A planificación e a adopción de medidas e instrumentos específicos de xestión e protección dos recursos hídricos e dos ecosistemas acuáticos e terrestres vinculados á auga, as medidas extraordinarias en caso de necesidade para garantir a suministración de auga e a organización da Administración Hidráulica de Galicia. Así mesmo, tamén a Lei 5/2006 de 30 de xuño de protección, conservación e mellora dos ríos galegos incorpora os principios de protección integral dos ecosistemas fluviais refletidos na Directiva Marco da Auga. Esta lei establece a obriga para a Administración Hidráulica de elaborar os novos plans hidrolóxicos que incluirán programas ou plans de medidas con previsións en materia de restauración dos ecosistemas fluviais, mellora integral dos ecosistemas, medidas de restauración de humedais e de zonas de inundación de ríos e de restauración hidrolóxica forestal das cuncas, medidas de saneamento integral dos cursos fluviais e depuración integral de vertidos urbanos e industriais, creación dunha rede de vixilancia
e control do estado ecolóxico dos ríos. No Plan Hidrolóxico de Galicia Costa 2015-2021, no que se incluyen as masas de auga do Concello de Ribeira, foi resultado dos traballos de implantación, actualización e seguimento da Directiva Marco da Auga. Este plan, na categoría río, inclúe no término municipal o río Arlés, do cal se fixo unha avaliación pormenorizada froito dun traballo de campo multidisciplinar desenvolveito por persoal especializado que se pode consultar na página web de Augas de Galicia. Os cursos de auga de menor entidade non están incluídos neste plan, se ben entran no ámbito de vixiancia e estudio por parte da Administración Hidráulica. Por parte do noso grupo, en base a tal e como están establecidas as competencias, como ben ten vostede no seu poder, presentamos unha emenda e que é instar a entidade Augas de Galicia como autoridade competente a que de non existir xa realice un estudio dos ríos e regatos máis importantes do municipio con especial atención na detección dos focos de contaminación e modificación das súas canles e leitos e as súas posibles solucións, e que nos sexa remitido este análise co obxecto de seren estudiados polos grupos municipais da corporación a efectos de poder actuar ali donde esta administración local sexa competente. Moitas gracias. Gracias, señor Pouso. Señor Vázquez Cobas. Gracias, señor alcalde. Vamos a ver, señora Pouso, eu creo que a miña proposición non entra en contradición ninguna con Augas de Galicia. Por qué? Porque digo eu, por que llemos pedir que nos fagan un informe se o podemos facer nós? Se este pleno decide que se faga ese informe e ten técnicos municipais que o poden facer, o facemos. Outra cousa diferente sería se eu o que pedir é que se actuara no río. Pero non pido que se actúe no río para nada. Aí sí que podía haber contradicción de intereses, contradiccións de competencias. Por lo tanto, nós o que queremos é que se faga xa a raíz de que este pleno decida. Porque no mellor dos casos sería instar que o faga. Bueno, podemos instalo e pode dicir non facelo. ¿Verdad? Por eso, como queremos que se faga, e outro creo que sería alongalo no tempo, demoralo, pois eu creo que podemos facer con nosos medios. Por outra parte, non me parece mal o que di a señora Rosa, se é necesario, pois se dá máis tempo, que paso verán no outono, non hai problema. O que di o señor Vilas é que me perdín porque me parece que presentou dúas enmendas así. Unha era que incluíra tamén os nomes, que me parece ben, non hai problema ningún. Eu lle digo que eu mirei así en Google Maps e encontrei 20 e tantos regatos. Hai máis, xa, pero eu mirei así, unha cosa así moi superficial, porque conocendo os máis importantes tampouco precisaba saber todos exactamente, non? Pero, bueno, eu supoño que xa estará máis ao loro que eu destas cousas. Bueno, pois non teria inconveniente ningún que fora no outono se é necesario, señora Pouso, perdón. Bueno, é que non vexo a necesidade de instar a Augas de Galicia cando podemos facer nós. Eu creo tamén que os nosos técnicos municipais, pois o mellor tampouco lle ven mal dar unha volta polos ríos máis importantes, comprobar in situ se hai vertidos, se non hai, onde salen, como non salen, creo que o pode facer perfectamente sin necesidade de instar Augas de Galicia. Outra cousa é que despois, se houbera que actuar ou houbera que tomar unha medida, entonces sí que sería necesario falar con Augas de Galicia. Gracias. Bueno, vamos a ver, usted pide de todos os ríos e regatos do Concello. Sí. De modificación das súas canles e leitos. Sí. Eu quero decir que aquí só hai un técnico de medio ambiente, que posiblemente é un dos funcionarios con máis carga de traballo que hai. Porque, bueno, a cantidade de informes que ten que facer, e sobre todo de expedientes de infraccións, de limpezas de fincas, de absolutamente todo, eu que o pleno decida o que teña que decidir, pero se entre as prioridades do traballo deste señor é que vaya deixando outras, mentras a administración competente non fai ese estudio, pois vostedes dirán, e que ainda por encima o teña que facer en 6 ou 7 meses, e a mí me parece realmente excesivo. E eu digo claramente, porque a definición de regato, seguramente hoxe temos 1000 regatos. Durante 9 meses temos
40, ou 60 ou 100. Quer decir, a definición de cada un destos é un estudio bastante complicado. En fin, se o ten que facer, porque este pleno decide facerá, pero eu poño sobre vamos, a súa petición esa conclusión, que o traballo deste home, se o dedica a isto, seguramente vai a ter outras partes da súa tarefa con retraso. Bueno, señor alcalde, pero xa non nos veamos no tempo, xa digo que estou disposto a darlle máis, se fai falta outono, que pase verán, en fin. Home, se quere concretizar máis, pois podemos poñer os regatos máis importantes, pero bueno, creo que non é necesario, porque eso xa cae de caixón. Covas. Bueno, se me permite, Sí, señor García. E se o señor alcalde fai unha pregunta, unha xestión con Aguas de Galicia, que ao mellor xa os ten registrados. Vamos a ver, Aguas de Galicia ten absolutamente todo, porque tan pronto un quer facer algo, xa o ten identificado. Sobre os ríos concretos, ten o estudio feito. Eu digo o registro... Os ríos Sanchanás ou Arlés ou Artés, por exemplo, ten o feito, son os ríos grandes. Ten feito todo o estudio que se leva a exposición pública das zonas inundables, o cual as zonas inundables teñen que ver con cauces e regatos naturales, o sea, que está moi avanzado. Eu quizá o que lle propoñería é pedirlle a Aguas de Galicia toda a información que teña, e en base a eso, pois que o noso técnico actúe en complementalo a donde sea, pero quizá estamos partindo nestes momentos de non saber o que realmente ten Aguas de Galicia. Que eu sei que en algún caso ten, nos ríos importantes ten. Mire, señor alcalde, eu que lle propoño que aprobemos isto, é o técnico, despois que busca a documentación que ele crea pertinente nos diferentes organismos, a que a complete, que a gome, todo isto. Pero que aprobemos isto. Tamén se supón que, como aquí pon, detección de focos de contaminación, que se mirará máis onde están as zonas habitadas, onde hai casas e todo isto. Como ele estrutura o seu traballo. Se ele cree que debe de pedir un informe a Aguas de Galicia do río Arlés porque cree que Aguas de Galicia o ten, pois o pide, e entón xa traballa sobre o que ten e tal, pero xa é unha cosa. Pero bueno, nós aprobamos isto que é o pertinente. Gracias. Bien, entonces... Bueno, si se aproba, claro. Primeiro, compre poñer a votación a emenda. Votos a favor da emenda. Unha pregunta, señor alcalde. Son compatibles? No, la emenda de sustitución. Neste caso. Ou se vota a mina, se vota... Claro, cada grupo que faga o que queira. O que si digo é que de salir a proposta que eu fago, de todas formas, vou a pedir toda a documentación que teña sobre os nosos ríos e regatos a Aguas de Galicia e poñela a disposición de todos vostedes. En función deso, pois poder, se non salir adiante, quero decir, pois actuar de outro xeito, non? Entón, se lle parece, aos grupos pasamos a votar a emenda. Votos a favor da emenda presentada polo Grupo Popular. Votos en... Sí, pero... Sí, pode repetir, non eran... Sí. Votos en contra, abstencións. Entonces, pasamos a emenda de sustitución. De todas formas, creo que por lo tanto, aprobámosla así. Eu me comprometo de todas formas, unha vez recibido o informe, dar toda a documentación, por si é necesario que o noso técnico complete todo o que teña que completar e preocupa aos grupos. Entonces, a siguiente proposición do señor Chouza, interesando unha comisión de seguimiento e control dos acordos plenarios e a súa publicación na web. Hai emendas presentadas polo Bloque Nacionalista Galego e polo Grupo Popular, como algunhas son coincidentes, pois o Grupo Popular retira o que é o primer punto da súa para facilitar, digamos, a emenda. O que con carácter semestral, que sea que emenda que retira. Sí, porque estábamos falando de xunta de voceiros cando me parece máis axeitada a proposta que fai o Bloque de que sea na comisión, porque están representados todos os grupos, por lo tanto,
solo mantendríamos o que é o segundo punto, que en síntesis é... Perdón, señor alcalde, porque hai aquí unha confusión. Diga que se aprobou, porque o señor socialista non sabe o que se aprobou na miña proposición. Me están preguntando. Pois, paso de a emenda que decía así: instar a entidades Augas de Galicia como autoridade competente a que de non existir xa realice un estudio dos ríos e regatos máis importantes do municipio con especial atención á detención dos focos de contaminación e modificación das súas canles e leitos e as súas posibles solucións, e que nos sexa remitido este análisis co obxecto de ser estudiado polos grupos municipales da corporación a efectos de poder actuar ali onde esta administración local sexa competente. O sea, que a miña proposición non se aprobou. Non se aprobou. Entonces, agora hai, digamos, unha proposta do señor Chouza que ten dúas emendas e que, como as emendas tamén hai que votarlas, o que lle estaba comentando que retiraba o punto primeiro da nosa, co cual só quedaría na sección de transparencia, es decir, que se den conta para que de todas aquelas que se houberan aprobado, para que a xente sepa... Sustituir el punto 2 de mi enmienda por la suya, por así decirlo, pero seguir con el resto de los puntos, entiendo yo, ¿no? No, cada grupo se vai a posicionar porque está do bloque que é de sí, no, es de sustitución total, claro. Sí. A nosa idea era compatibilizar o que a súa, pero a mí me parece aceitada, neste caso, a do bloque, apoiada co punto primeiro noso, que era unha información que é que fai que os veciños sepan que se aprobou unha moción e todos saben discernir e saber se se cumple ou non se cumplou, para ter o seu análisis de cumplir, quero decir que todos os veciños vai a saber exactamente que obrigas tiña o Concello non ter por que ler un acta, sino que simplemente salen ali todas as mocións que son aprobadas nun pleno. ¿Y las no aprobadas no? Las no aprobadas ya no saldrían. ¿Y el número de votos que tiene cada una? Pero porque eso salen nas actas. Pero ya, bueno, ahora lo defendemos, lo defendemos. Ahora defendemos. Ten a palabra de defender e así entramos na discusión. Vale, perfecto. Vale, pues ten a palabra, señor Chouza. Sí, yo casi, otra vez como antes, por evitar y andamos mal de plazo, como todo el mundo ya ha leído, y mi pretensión simplemente es un tema de que haya más transparencia en el ayuntamiento, que poquito a poco sí que le doy las gracias al alcalde porque se está poniendo las cosas bien. Yo simplemente voy a leer lo que es la propuesta que yo entiendo. 1. Exigir al ayuntamiento, al señor alcalde y a su equipo de gobierno que cumpla y haga cumplir los acuerdos plenarios. 2. Que las mociones aprobadas en pleno del ayuntamiento de Galicia sean incluidas en el plazo máximo de un mes de su aprobación en el portal de transparencia, incorporando un enlace claro, visible y directo en la página web principal del ayuntamiento de Ribeira denominado mociones, en un plazo máximo de un mes. En este apartado de la web municipal se deberán incluir todas las mociones aprobadas desde el inicio de la presente legislatura y el estado en que las mismas se encuentran, dentro del plazo máximo de 3 meses desde la aprobación de la presente moción. 3. Sobre dicha moción deben constar su texto íntegro, sin alteraciones, señalando el grupo o grupos municipales proponentes y el resultado de la votación. Estado de la moción. Aprobada, si el estado inicial de la moción, tras ser aprobada en el pleno. Presupuestada, cuando la moción requiera que cuantía económica para su desarrollo y el gobierno u órgano competente haya presupuestados costos. 3. Iniciada fase de proyecto. 4. A la espera de respuesta de otros organismos. 5. En ejecución. Y 6. Finalizada. En aras de garantizar la participación ciudadana y su derecho a la información y máxima transparencia en el desarrollo de las políticas públicas. Desde dicho portal se debe permitir que las asociaciones, colectivos o ciudadanos interesados puedan solicitar, rellenando un simple formulario que recoja los datos mínimos de identificación acorde con la LOCTA, ser informados mediante correo electrónico sobre el grado de cumplimiento íntegro o parcial de la moción. 5. La creación de una comisión permanente para el seguimiento y control del cumplimiento de los acuerdos plenarios aprobados. 6. La constitución de la mencionada comisión deberá llevarse a cabo antes de la final del mes de febrero. Y 7. Esta comisión anualmente redactará una moción con los acuerdos aprobados en el Pleno, pormenorizando aquellos que no se llevan a efecto, las razones por las que eso sucedió y, en su caso, el plazo en que se prevé su cumplimiento. A la vista de las enmiendas de sustitución, yo aceptaría el punto, podría retirar el punto 1. No hay problema, pero bueno, digo que se podría retirar.
El punto 2 se podría sustituir por la moción del Partido Popular, es decir, sustituir, perdón, la enmienda, la 2 del Partido Popular por la mía. Y con respecto a las de sustitución, sí que aquí ya quería dar una explicación a mis compañeros de Vega. En relación a la enmienda de eliminación que nos plantea el Grupo BNG para eliminar los puntos 2, 3 y 5 de la moción, los argumentos que nos indican nos parecen más que curiosos. Dice, y leo textualmente, la enmienda de eliminación de los puntos 2, 3 y 5 responde a que estos puntos pueden y deben ser comprobados por los concejales y las concejalas, y por vecinos y vecinas en particular que así lo requieran. Además de lo anterior, la persona encargada debería de estar haciendo cambios de manera constante. Señores de Vergara, no sé si se han enterado de que los ciudadanos nos han votado para que cambiemos las cosas, y una de las cosas que tenemos que cambiar es el qué y cómo les informamos de lo que ocurre en el ayuntamiento, y eso se logra dándoles información y permitiéndoles que vean lo que hacemos. Vecinos y vecinas en particular, que así lo requieran, dicen. Pues yo les digo que no tiene nada que requerir. Nosotros les tenemos que informar. O quieren que nos enteren de lo que hacemos. No entiendo este argumento. También dicen que la persona encargada debería estar haciendo cambios constantes. Entiendo que la persona responsable de la página web tiene un horario de trabajo remunerado y que sabrá cómo tiene que repartirlo. ¿Creen ustedes entonces que los vecinos de Ribeira sepan qué mociones presentamos, cuáles se aprueban, cuáles no, si se han llevado a cabo o no, qué grupos presentamos las enmiendas, etcétera? No es importante. Lo digo porque ustedes también dicen en su enmienda que la persona responsable de la web debería centrar su trabajo en otras mejoras en dicha página. Es cierto que la web del ayuntamiento agradece muchas cosas, pero no me digan que no es importante también que el ciudadano esté informado. Muchas gracias. Esto no lo voy a... Las de sustitución no las acepto. Gracias, José. Estaba como compañera Tafa, de momento. Vamos a ver. Eu vou me basar solamente nas dúas enmendas que están presentadas a esta proposición. Está claro que a proposición o que presenta aquí o compañeiro Chouza ven a decir que os ciudadanos se enteren do que facemos, non facemos, os acordos que se toman e o tempo que se tardan executados. Pero eu creo que a emenda presentada polo Partido Popular é bastante completa. Bueno, non, pero o segundo punto xa di todo o que ten que decir realmente. No se compromete ni saber que resultado hay, que las presenta. Bueno, que dentro da sección de transparencia da página web municipal se inclúa un apartado específico destinado a informar a ciudadanía sobre as proposicións aprobadas. Que a pesar desto é unha redundancia, porque as actas do pleno teñen que estar a exposición pública, se pode ver calquer ciudadano, ou por menos hasta ahora era así. Entonces, é volver a repetir o mesmo. É igual que as actas da Xunta de Goberno Local, que tamén teñen que ser públicas e calquer ciudadano as pode ver. Antes hasta se quedaban aí na porta abaixo para que as poderan mirar. E desde logo a do BNG e PDR vai apoiar, porque a mí me parece que en aras da rapidez, en aras de concretar, eu son así moi funcionaria neste sentido, me parece que é a máis, o sea, que é correcta a creación dunha comisión permanente para o seguimento e control e cumprimento dos acordos plenarios aprobados, sustituir pola presidencia da Comisión Informativa da Administración Pública e Relacións Institucionais, da que formamos parte de todos os grupos, dará conta trimestralmente do estado de proposicións aprobadas e redactará unha memoria tal. Esta a mí me parece correctísima porque tamén, se non se cumpre ninguna das cousas que se piden aquí, é un motivo para que lle digamos ao que preside esta corporación que non está cumplindo nin cumpla a transparencia. IPDR aproba o segundo punto do PP, porque recolle prácticamente todos, e emenda de sustitución de Venegas. Vamos a ver simplemente a nivel informativo. Todas as actas dos plenos están xa na web. Quero dicir, si nos damos unha información mal dada, estamos dando ao ciudadano unha información sesgada posiblemente e que se poda malinterpretar. Vou a poñer un exemplo. Se eu simplemente poño que unha moción
tan lógica e tan apoiable como a do bloque no seu primeiro e segundo punto sobre o que era pois o consumo eléctrico, el bono social, etcétera, etcétera, e simplemente poño que os grupos votaron en contra deso, un ciudadano que non teña máis información dirá, pero que non son estes. Entonces, na acta, un sabe cales son as razóns de que podan votar a favor ou en contra de unha cuestión. Por eso eu digo que na información que lle damos aos ciudadanos isto foi o que se aprobou e este é o grado de cumplimento de esas mocións unha vez que está informada a comisión, é dicir, a emenda que presenta o Partido Popular con todo o que presenta o bloque. Por lo tanto, o ciudadano vai a ter esa información por ese canal. O mismo que a vostede se lle di, a comisión aproba ou non aproba ese dictamen e se colgan na rede. Da outra forma, a veces podese dar unha imaxe sesgada de por que está usted en contra de, eu que sei, de isto, a eso me refiero, ¿no? Entonces, después, como acabo, sí, y lo remata, ¿no? O resto dos grupos, señor Vilas. Sí, gracias, señor alcalde. Bueno, nós sí estamos a favor da proposta de acordos presentados por os ciudadanos, pero tamén estamos de acordo con os puntos das emendas. A emenda de transacción do BNG consideramos... No, pero son de anulación. É normal, así non lle piden repelitas estas cosas. E que o BNG ten algunha de eliminación. Es que ese é o problema. Entonces, bueno, despois propoñerei un sistema de o que aquí escoitais, se lle gusta ben, e se non tendremos que ir votando moción a moción e o que quede na proposición. Sí, que sería unha opción. Ten o señor Pérez Barral. Ben, grazas. As emendas que se propuxeron desde o BNG, como ben se ve aquí, non van dirixidas en contra de mellorar a transparencia neste Concello, todo o contrario, señor Chouza. O Bloque Nacionalista Galego foi un dos que máis traballou para que se aumentara a transparencia e a participación cidadá neste Concello. Lembramos as mocións xa antes de que vostedes estiveran de participación cidadá, de transparencia, do goberno, o regulamento de agasallos aprobouse a raíz dunha proposta do BNG e, polo tanto, o Bloque non está loitando para que se mellore a transparencia deste Concello. Todo o contrario, non? Entendemos que habilitar ou aprobar 6 puntos en relación ao estado das mocións vai a ser tremendamente lioso tanto para a poboación que lle temos que facilitar o traballo de ler as cousas que se aproban de maneira detallada e concreta e non liándos entre 6 propostas que poden ser aprobada, orzamentada, fase de proxecto, espera de outros organismos, execución e finalizada, que pode ir cambiando de maneira. Entón, polo tanto, o responsable da páxina web debe estar facendo un traballo constante e non é neste sentido no que pensamos que debe ir orientada o seu labor, non? Senón, obviamente, traballar e mellorar a transparencia e participación, pero non en estar constantemente cambiando o estado no que se atopan as mocións aprobadas. Por lo tanto, entendemos que a proposta do Partido Popular reduce moitísimo máis o que é a proposta que lle facemos nós, que é habilitar simplemente 3 puntos, como son aprobada, iniciada a fase, a espera de outros organismos, e un terceiro e último punto que é finalizada. Entendemos que iso melloraría a información que se lle dá á xente, non? Despois, con respecto á emenda de transacción, como ben se explica, o que se fai é condensar 3 puntos que van por separado e que, basicamente, ven a dicir o mesmo que o que plantea a proposición de Ciudadanos é condensalo. En aras tamén a facer que esta proposición sexa máis breve e tamén a darlle máis pluralidade e participación aos grupos da corporación. Entendo que a Xunta de Voceiros pode ser un órgano, pero entendo que onde esteamos representados todos os grupos membros do grupo de non adscritos, tamén se lle vai dar esa posible voz no caso de que a queiran ter, non? E tamén
aí vais a poder pues darlle unha maior contido a esas comisións que moitas veces están desaproveitadas e que moitas veces son simples comisións rutineiras. Pois, por lo tanto, se queremos facer que estas comisións sexan de moito máis contido e que todos poidamos avaliar o traballo que fai este goberno, pois deámoslle esa utilidade, non? Por a nosa parte, máis nada e grazas. Sí, señora Couto. Gracias, señor alcalde. Ben, señor Chouza, nos alegrámonos de que vostede aposte realmente porque haga unha transparencia total da información e nas actuacións municipales, pero non deixa de ser un tanto chamativo que na proposta de acordo no número 1 que vostede formula de exigir ao excelentísimo señor alcalde e ao seu equipo de goberno que cumpra e faga cumplir os acordos plenarios. Señor Chouza, o cumprimento dos acordos plenarios cúmplense. Aquí este equipo de goberno adopta todas as medidas para cumplir os acordos plenarios que se adoptan en este salón de sesións. Pero, se vostede ten dúbidas de que o alcalde e o equipo de goberno non cumpre acordos, obvio se ten que plantexar por que non nos cumpre. E é que moitas veces piden vostedes cousas que non se poden cumprir. E moitas veces piden vostedes cousas que levan un prazo de tempo para o seu cumprimento porque requiren dotarlas presupuestariamente e hai que esperar a que se elaboren os presupostos da entidade. E de todas maneiras, eu creo que ainda así hai que valorar positivamente todo o que se está facendo, porque eu creo que está sendo unha legislatura na que un equipo de goberno que está en minoría e na que se está chegando a importantes acordos pola gobernabilidade deste concello. Eu creo que deso non tenemos dúbida. Bien. En canto a todos os puntos que pide vostede en esta moción, facían aquí referencia por parte de outros grupos e se presentaron emendas. O noso grupo presentou unha emenda que se compón de 2 puntos, o cual o primeiro, xa ben decía o alcalde e explicaba cando lle daba vostede paso á súa intervención, que eliminábamos ese punto porque, bueno, pois estábamos, digamos, máis de acordo ca transacción que plantexa o Bloque Nacionalista Galego, dado que plantexa precisamente que nós inicialmente planteábamos dar conta dese asunto de voceiros e ben, o Bloque Nacionalista Galego plantexo facelo na comisión informativa correspondente de administracións públicas, co cual, pois evidentemente, aí teñen participación todos os concelleiros, tanto de non escritos como dos distintos grupos municipais. Ben, e en canto a todo o tema de cumprimento, eu creo que aí tamén coincido co que lle decía o señor Pérez Barral, que hai que ir a simplificar, porque tal como vostede plantexa na súa moción aprobada, presupuestada, iniciada, fase proxecto, espera de resposta de outros organismos, execución finalizada, eu creo que hai que ir a síntesis, porque moitas veces, se nos poñemos a poñer, digamos, tanto minucia de detalle, pois chega un momento que seguramente non se é capaz de cumprir. Entonces, en aras precisamente que temos interés en seguir cumplindo os acordos que se adoten por esta corporación, pois lle planteamos que acepte esas emendas. Esperamos encontrar a súa acollida desta proposta por súa parte. Moitas gracias. Señor Chouza. Bueno, de principio, evidentemente estoy totalmente de acuerdo y en ningún momento estoy diciendo que no se cumplan los acuerdos. Eso lo tengo que dejar bien claro. Lo que estoy diciendo es que los ciudadanos carecen de información. No saben en qué estado está una moción. No saben si se ha realizado o no se ha realizado. No saben si hay una dotación económica o no la hay. Y esto no es tan difícil porque es súper, vamos, desde mi punto de vista, es simplemente en la página web colgar la moción, dejarla ahí y a medida que se vaya solucionando, ir poniendo allí solucionada, finalizada o lo que sea. El ciudadano sabe perfectamente qué es lo que hemos llevado cada grupo, y valorará lo que estamos haciendo, el trabajo político que estamos haciendo. Si simplemente cogemos las mociones y no las metemos, no las ponemos en ningún sitio y los ciudadanos no saben realmente qué es lo que estamos haciendo, pues tenemos un problema. Entiendo yo, Entiendo yo.
Ahora, digo, llegado a este punto, casi no sé qué hacer, sinceramente, porque... Intentaré poner un pouco de orden. Vamos a ver. No, a ver, no, algo tiene... O sea, ahora eu que fago unha proposta e a ver se en base deso xentamos o que pensan todos os grupos. Vamos a ver. As mocións son unha obriga moral, non é un imperativo. É dicir, habrá moitas mocións que, como dicía a señora Pouso, non se podan cumplir ou dependan de outras aprobacións plenarias como é presupuestos, etc. Levan un gasto, evidentemente, este pleno, cando aproba o que son o estado de ingresos e gastos, é no presupuesto, non cada vez que pretende que se poda aprobar aquí unha moción que despois se pode ou non cumprir. Segundo, precisamente aí radica a política, na diferente visión que podemos ter sobre o grado de cumprimento. É dicir, eu vou a poñer un exemplo. O señor Reiriz pois solicitaba que se arranxara o parque infantil de Carreira e que se fixeran melloras. Bien, se puxo ali un pequeno rocódromo e outro pode lle parecer ao señor Reiriz que é insuficiente. O alcalde pode dicir a moción está cumplida ou isto está arranxado, ou isto está tal, e o señor Reiriz de iso nada é nada. Por lo tanto, aí hai unha parte importante que entra na política. Eu por iso decía de simplificar o que é, primeiro, non ten a información de todo o que se debate no pleno nas actas igual que temos nós. Por lo tanto, as razóns que vai a dar, en unha moción concreta o cidadano sabe. Eu que digo é poñer un apartado que exclusivamente diga as mocións que están aprobadas e o seu grado de cumplimiento, pero en función de esos informes e de eso que pido o bloque. É dicir, eu a min sacándome o de excelentísimo, porque ademais en todo caso sería ilustrísimo, eu non teño ningún problema en quedarme como o señor alcalde é que o seu punto primeiro que haga cumplir os puntos... Ese será o menos importante. Bien, pero bueno, pero me parece que ao final o que ten que moverse é o alcalde. Segundo, que dentro da sección de transparencia da página web municipal se incluya un apartado específico destinado a informar a ciudadanía sobre as proposicións aprobadas, no que se dé conta trimestralmente do estado o mismo que llevamos a dar aos grupos municipales. E despois o punto quinto e sexto, a proposición do bloque, é dicir, levaría de todos os grupos, e se non te pasamos, non, pois entón pasamos a votar. Que se vote si quieren ou si quiere el señor alcalde. Pasamos esto por punto y nada más. Pasamos a votar por orden de presentación das emendas. Entonces pasamos a votar a emenda de eliminación do bloque dos puntos 2, 3 e 5. Votos a favor das mesmas. Un segundo. 2, 3 y 5. Que quedarían eliminados os puntos 2, 3 e 5. Se ha proposto do bloque. Entonces, por favor, volvemos a votación. Votos a favor. En contra. Entonces, queda eliminados por 19 votos. El 2, el 3 y el 5. 2, 3 y 5 eliminados. Entonces, ahora, o bloque propón a sustitución, a transacción, por dos puntos 5 e 6, que es que se dé conta a comisión informativa trimestralmente, as proposicións e unha memoria anual dos acordos explicando as razóns daqueles que se levaron o prazo no que se, é dicir, a súa emenda. Votos a favor da emenda de transacción para os puntos 5 e 6 novos, que agora non van a ser 5 e 6. En contra, quedan aprobados por 19, perdón, eran 18 que faltaba el anterior, que faltaba la señora Pouso. Entonces, ahora queda la enmienda del Partido Popular, que dentro de la sección de transparencia de la web municipal se incluya un apartado específico destinado a informar a la ciudadanía sobre las proposiciones aprobadas. ¿Votos a favor? ¿En contra? ¿Abstencións?
queda aprobada por 10 a favor y el resto abstenciones. Entonces, yo entiendo que en estos momentos queda viva lo que es la primera y la cuarta, que pasaríamos a votar, pero yo entiendo que la cuarta, los datos que le tenemos que dar a los ciudadanos son los mismos que se le dan a los grupos políticos. Lo digo ahora porque después, como vamos a analizar si se cumplen o no se cumplen. No se va a analizar. Después de lo que se ha votado y no se lleva nada, no se analiza. No. Creo que se le van muchas cosas. Es un avance importante. Entonces, si le parece, pasamos con esta, digamos, explicación del punto cuarto. Son as dúas que quedan vivas. Votos a favor de dar esa conta aos ciudadanos tamén. Quedan vivas a primeira, entendo que tamén a segunda e a cuarta. No. No, perdón, a cuarta é a emenda do PP. Claro, no, y la segunda la eliminó usted en proposición de los puntos 2, 3, 5. Y la tercera también, habéis eliminado. No, es la tercera. 2, 3, 5. Y el resto, lo que hace usted Sí, es la 1 y la 4. y le queda la 1 y la 4. Yo ya digo, sustituir el título del señor alcalde, rebaixar un nombramiento al señor. El punto cuarto, pues dar a misma información que se vaya a dar a los grupos, transmitirlo a los vecinos. Entonces quedan vivos esos puntos 1 y 4, votos a favor. Entonces queda aprobado por o asentimiento dos presentes. Entonces pasamos ao seguinte punto da orden do día, que é de IPR, instar a portos de que se ima ao Concello do pago pola ocupación do espacio para a celebración de actos lúdicos. Ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Boas noites a todos e enhorabuena, señor Frei. E pedía renunciar a entrar no debate de si Portos corresponde con Ribeira, como Ribeira corresponde con Portos. Ribeira paga a Portos por utilizar espacios que ao parecer son de propiedade de dito ente. Ribeira, ao longo do ano, celebra moitos actos lúdicos, tanto no casco urbano como nas parroquias. Para a celebración destes actos, unhas veces monta carpas, outras fai na esplanada que ten Portos, se a botar focos, festas ou calquera outro acto lúdico. Portos cobra por utilizar os seus espacios. Se estes actos foron lucrativos, entenderíamos ese costo. E, ademais, se aí consta unha concreta. E PDR cree que hai que diferenciar entre un acto lúdico e un acto lucrativo. E por iso eu propongo ao pleno que aprobe o seguinte acordo por unanimidade. Solicitar a Portos que non cobra o Concello pola colocación de cartas utilizando espacios para a celebración de actos lúdicos. Gracias. Os grupos que deseen intervir, señor Vilas. Muchas gracias. Nos vamos a votar a favor da solicitude de levar a Portos de Galicia da exoneración das tasas por ocupación de espacio para actos lúdicos no noso Concello. Gracias ao Bloque Nacionalista Galego. Simplemente unha aclaración. Cando está falando se refiere usted fora de, porque así o di na exposición, fora do que é a zona destinada a Portos, é dicir, o que nós entendemos que son rúas onde poñemos as carpas, non? Entonces, bueno, é dicir que esa gestión xa a teño feito con Portos, tamén leía con satisfacción que a conselleira parece ser que vai no a aceptar que nos presupostos que se aproben vai se a deixar de cobrar, e, polo tanto, eu creo que requiere a aprobación deste pleno tamén o aprobar a súa moción, pero volvo a repetir. Creo que vai por bo camiño, porque así lle leí nas declaracións da señora conselleira na outra parte da ría, pero é importante tamén que se van cal é o parecer do Concello de Ribeira en canto a que en esos lugares que non son de uso portuario, pois que evidentemente todo aquilo que se paga ali por parte do Concello ou asociacións con permiso estén exentas de pago. Votos a favor entonces da moción. Unanimidade, gracias. A última das proposicións é do señor Chouza en relación á colocación de paneis de libre expresión ciudadana para a colocación de cartéis e folletos folletos informativos. Venga, a palabra. Muchas gracias, señor alcalde.
Con esta moción perseguimos desde el Grupo Municipal de Ciudadanos Ribeira el objetivo de que el Concello habilite espacios que cumplan la función de paneles de expresión ciudadana en la vía pública, lo que mejorará la participación y comunicación entre los vecinos, las asociaciones y los colectivos existentes en este ayuntamiento. Se optará por instalar dichos paneles en lugares estratégicos de Ribeira y parroquias. Además, conseguiremos reducir el impacto negativo que causan los centenares de anuncios y carteles que actualmente se colocan en el mobiliario urbano y en las fachadas de los edificios. Por lo tanto, nuestra propuesta consiste en 1. Instar al Ayuntamiento a la colocación de paneles de libre expresión ciudadana, habilitando estos espacios para la colocación de carteles y folletos informativos por parte de la ciudadanía, garantizando el uso razonable del derecho a la libertad de expresión e información, previo estudio económico de viabilidad. 2. Instar a que el Ayuntamiento, en consecuencia con su compromiso democrático de respeto a las libertades civiles y de fomento de la participación ciudadana, sitúe estos paneles informativos de libre expresión en las zonas del municipio de mayor tránsito peatonal, buscando una distribución de los mismos equilibrada entre centro y parroquias. Para eso se pondrá un plan de paneles informativos para posterior consenso entre los grupos municipales. Y 3, instar a los partidos políticos, y esto es muy importante, a asumir el compromiso de no utilizar estos paneles para propaganda electoral. Muchas gracias. Muchas gracias, señor alcalde. Bueno, realmente aquí xa puseron paneles que algún ainda queda no malecón. Ali, sí, e despois hai os a ventana pechados que hai que pedir permiso que os armen. Eso se puede. Bueno, hai bastantes e quizás facerlle máis publicidade para que sepan onde están e como se poden colocar e solicitar. Pero tamén é certo que os que colocan a publicidade cobran por colocar e ponen. IPDR vai a votar o primeiro punto e o segundo. O terceiro, desde logo, non. Pois o terceiro. Pois mira, nós pensamos que os partidos políticos son ciudadanos, formados por moitos ciudadanos, e teñen tanto dereito a libertad de expresión como os demais ciudadanos. E me parece que prohibir ou non deixar poñer un cartel de anuncio do que sea non é xusto. Sinto, ese non é o Señor Vilas. Moitas gracias. Desde o Grupo Socialista vamos a mostrarnos a favor da proposición da colocación de paneles informativos do plan de colocación e do compromiso de non usarlos para propaganda electoral. Ben, gracias, señor alcalde. Pois, no mesmo sentido que a señora Pose, nos estamos de acordo e poderíamos aprobar o primeiro e o segundo punto, pero desde logo que non poderíamos aprobar o terceiro, basicamente, porque entendemos que se estamos aquí é para traballar polo ben da veciñanza, tamén debemos dignificar a actividade política e non nós mesmos de nos tala botar máis leña ao lume, non? Do que xa hai cando se critica tan desaforadamente a actividade política. Ademais, entendemos que estes paneis informativos non deben ir pechados, senón que calquera persoa debería poder colocar todo tipo de anuncios e de cartéis, xa que os que hai agora non están cumprindo de todo ben a súa función, xa que están pechados, hai que solicitar un permiso, hai que mandarlle unha proposta ao Concello e vemos que isto é moi engorroso, non? En outras localidades faise un panel aberto e calquera persoa que chegue pode poñer os seus cartéis. Entendemos que esa é unha proposta positiva. Non podemos aceptar a terceira, xa digo, porque entendemos que debemos dignificar a actividade política e desde ningún xeito podemos denostala nós propios, non? E tamén, outra das cuestións por as que non aceptamos o terceiro punto que define vostede, señor Chouzo, por propaganda electoral, porque pode ser o resumo dun pleno feito polo Bloque Nacionalista Galego, propaganda electoral, ou un cartel dunhas eleccións, ou pode ser unha moción que se coloque ali, etc. Por lo tanto, non imos a aprobar o punto terceiro, en todo caso, os dous primeiros, se os quere votar por puntos, aceptaremos. Gracias. Sí. Perdón, señora. Gracias, señor alcalde. Ben, señor Chouza, temos paneles informativos en distintos puntos do municipio e vostede, eu creo que ten os mellores propósitos cando trae a pleno esta moción, pero eu creo que vostede non parou a reflexionar un pouco tampouco digamos,
que pode, e nos problemas que poden ocasionar este tipo de cuestións, ainda que parezca de entrada beneficioso e inofensivo. Vostede se plantexa que neses paneles informativos que poña o Concello pois se poñan determinados tipos de anuncios ou propaganda discriminatoria, sexista, xenófoba ou estas cuestións, pode ocurrir. Vostede se plantexa de que ten que ser personal municipal quen este vixiante de o que se ponen esos cartéis e de que eso funcione debidamente, e se plantexa vostede de que vaya un, bueno, pois por iniciativa e coloque ali e resulta que non ten sitio e yo poña encima de outro que se está anunciando. Estas cuestións poden ocurrir. Entonces, eu creo que o máis adecuado sería facer un estudio de mirar si realmente se necesitan máis paneles informativos dos que hai e mirar unha opción que sea viable para a xestionada desde o Concello. Agora, ben, se nos vamos a ter que facer responsables do que se publicita aí, evidentemente, pues teñen que tramitarse esos permisos ou esas autorizacións a través do Concello, porque de outra maneira non se pode, entendo que non o deberíamos facer. Por lo tanto, ainda que non lle presentamos emenda, a nosa proposta sería facer un estudio dos paneles que se necesitarían colocar a maiores e sempre cando teñamos medios no Concello para poder xestionar e o funcionamento de a utilización destos paneles que sexa adecuada. Máis nada, moitas veces. Bueno, yo creo que la moción no se ha entendido, o sea, porque yo cuando digo en el punto 3, instar a los partidos políticos a asumir el compromiso de no utilizar estos paneles para propaganda electoral, digo propaganda electoral, digo un cartel que ponga o pida el voto. Está clarísimo. Yo, para mí, propaganda electoral no es que usted, o el Grupo BNG, o el Grupo Popular, o yo mismo, llegue allí y ponga un escrito diciendo que se ha aprobado tal moción o que voy a convocar una reunión. Eso no es propaganda electoral. La propaganda electoral creo que está muy definida. Es pedir el voto. Lo entiendo. A ver, mi motivo de la moción es esa. Si lo que se quiere interpretar por otras maneras, pues perfecto, yo no hay ningún problema. No voy a retirar este punto. Bueno, vamos a ver. Se vota individualizadamente. Ya, yo no quería que lo retiraran. Dice vostede que se vote por puntos. Non, eu simplemente decirle o que aquí xa se lleva dicindo. Paneles temos. O problema é o control do Concello. É dicir, a orden que se vai a dar, un vai a tapar encima de outro, se o mensaxe que dá, miren que unha murga que normalmente se lee, pois ainda pode conter, como pasou o ano pasado, ou se nos colou, vamos, un contido non desexable en aquel caso, non sei se era sexista ou que era, quero decir que o Concello ao final son paneles que van a levar a Concello e que aí o control sobre eso, pois, bueno, eu non vexo tanto a necesidade que hai, e depois temos que estudiar ben o que son os lugares, porque estamos falando de accesibilidade, arranxamos aceras e depois o que facemos é poñer señales, papeleras, atenciones a la papelería, non sei que ao final non deixan de ser obstáculos. Por lo tanto, bueno, eu creo que non son necesarios, se vai a ser o sentido do noso voto. En todo caso, vexo que vostede condiciona tamén a ese estudio económico de viabilidade. Sí, señor alcalde, simplemente decir que esta moción se ha llevado a muchísimos ayuntamientos de España y su grupo municipal y el grupo, el BNG, no puedo decir en sitios, lo han aprobado sin ningún tipo de problema. Si cada uno piensa de una manera diferente, pues está bien. Cada pueblo, cada uno... Sí, claro. Pues yo no sé si en otros pueblos... por ahí antes que no, señor Chouza, por favor, non me interrumpa, pero vamos a ver, eu non sei se esos pueblos tan peperos, pois xa teñen, como temos nós, xa esos tablón, igual nós teñen. Por lo tanto, eu non vexo en estes momentos esa necesidade. Claro, se usted a ve, o tipo do PP de Ciudad Real a ve, eso vou a decir eu. Será que en Ciudad Real non poden poñelo na porta dos bares? Aquí sí. Entón, bueno, cada grupo expresa a súa opinión, se non a cumplir a moción, é punto. Entón, votos en contra de a moción. Pero non se pode votar por puntos. Por puntos. Bueno, pero
Aquí el maestro dicho que se votaba por puntos. Sí, sí, yo solicito que se vote por puntos, si es posible. Correcto. Pues entonces, punto primero, votos en contra dos mismos. Contra, no, que non se confunda ninguén. Votos a favor. Os son, se non me equivoco. 10 votos a favor, 9 en contra. O segundo punto, igualmente, votos en contra. A favor. Sí. Entonces, en este caso queda... A ver, ¿se puede repetir, por favor, y que se apunte bien? Ya se apunta, sí. Vamos a ver, en el primero fueron aprobados por 10 a favor y 9 en contra. Estos fueron no aprobados porque hay 10 votos en contra y 9 a favor. Y ahora tiene usted de los partidos políticos. Votos en contra del mismo y votos a favor. Entonces también queda... no hay abstenciones, entonces queda también non aprobado porque son varios votos en 19 que están en contra. Entonces xa pasamos ao que son o control de órganos de goberno porque non hai neste caso ningún... Os decretos da alcaldía teñenos hasta o día 24 de xaneiro. Os tres seguintes puntos teñen que ver co que foi o nomeamento en relación a sustitución da que era teniente de alcalde hasta agora. Entonces, como teniente de alcalde, a primeira teniente de alcalde se nombrou a Herminia Pouso Maneiro. En delegacións, nestes momentos, as delegacións que levaba a concelleira foron traspasadas a de Cultura Herminia Pouso e o resto das delegacións a Emilio Pérez Outeiral. No próximo pleno, evidentemente, tamén teremos que volver a darlle conta porque o señor Freire asumirá tamén competencias a partir de hoxe que xa oficialmente concelleiro. As comisións pois teñen que ver ca sustitución tamén de ela, non hai moción de urxencia e en rogos e en preguntas polo orden que as teño así a primeira é da señora Almudena Vaso Comariño que preguntan se están separadas as aguas pluviais das industriais. Entonces, bueno, como vostede sabe, pois as aguas pluviales están separadas non só das industriales, sino as de fecales nunha parte importante do concello, pero non en toda a rede. Hai moitos puntos no que todavía siguen coexistindo o que é a red conxunta. Eso se debe a que, lógicamente, en algúns casos que incluso hai red separativa de pluviales, despois non hai a conexión e teñense que conectar zonas concretas pois co que son o resto de as que levan as fecais ou industriales, pero en todas e cada unha das actuacións municipales se está levando a cabo esa separación. Vais a reparar o sifón de pedra pateira ou do tanque AR0 a Meixida para evitar ditos cheiros. Vamos a ver, o sifón supoño que se refiere ao AR0 da Meixida, non ao sifón de pedra pateira. Evidentemente, dentro das medidas propostas está a modificación de o que son todos os sifóns, non só ese, sino algún máis, como o que está no centro de Castiñeiras, e xa lá xa chegando tamén ao que é a depuradora. Ten a fábrica Cerqueiras depuradora? A fábrica Cerqueiras en estes momentos o que ten é un tratamento de acorde ao que era a ordenanza municipal. Ahora, lógicamente, tense que adaptar a nova ordenanza e, polo tanto, lle vai a exigir uns requisitos de depuración máis amplos dos que agora teñen. Quen dou a orden de desviar os vertidos que iban hasta os areeiros e que ahora salen a través do emisario do Touro. Como teño dito
moitas veces a nova infraestructura non depende en estes momentos do Concello e, polo tanto, o único que pode dar a orden son ou Aquaes ou Aguas de Galicia. Evidentemente, isto é un tema que levan da man e así o fixeron saber ao que foi o explotador, en este caso, o explotador da obra, en este caso, a empresa Copasa. Vais a cambiar ou reducir o aliviadero dos areeiros tendo en conta que ali non hai un río, senón un regato que seca no verán e ademais a desembocadura está máis alta que o resto do tramo. Bueno, pois en estes momentos o que ten que ser evidentemente que en aqueles casos que a chuvia sea intensa ten que seguir habendo aliviaderos. Por lo tanto, o aliviadero de areeiros vai a seguir existindo, non sei se nas mesmas condicións que agora ou se vai a facer algunha obra para leválo ese aliviadero moito máis á salida do río, onde, por certo, estuveron hoxe de novo ali cos técnicos de Costas. Por lo tanto, eu espero que na próxima reunión que os grupos van a ter con Aquaes e con Aguas de Galicia se nos dé toda a información sobre este e outros temas e sobre como van as obras ou medidas nas que quedaron para evitar o tema de os cheiros e, polo tanto, ali pues, teremos cumprida información de algo do que agora non sei nin podo dar. O siguiente é o señor García, que pide que por un robo, que pide que o Departamento de Cultura faga unha queixa de rectificación sobre os erros observados nas páxinas telefónicas e que se recollan as novas denominacións respectivas, se refiere a nome de rúas que todavía siguen... Son as páxinas do Barbance, hai un plano de Ribeira que non se corresponde aos nomes tamén do... Correcto, serán enviadas esas queixas. O señor Vilas, que pide que se dé orden da reparación da dotación de equipamiento de alumeado na Rúa do Porto ou se dé conta ao organismo da deficiencia. Vamos a ver, en Rúa do Porto hai aprobado por parte de Costas a sustitución de 30 luminarias que hai ali e, polo tanto, van a actuar non en esas, sino en todas as luminarias do Porto. En concreto, creo que son 30, e según o seu compromiso, espero que tamén actúen no que é o Carreiro. Outra súa que ten que ver con uns vertedeiros incontrolados, en concreto un que se fixo no lugar da Cobasa en Aguiño, que pregunta se temos conocimiento destes depósitos, se o Concello non adopta as medidas oportunas para que non se siga botando ali escombro e porque non se aplican expedientes de reposición ante a gravidade das infraccións. Bueno, decir que a maioría das infraccións que temos precisamente no Departamento de Medio Ambiente ten que ver con este tipo de residuos. En este caso concreto, se lle reiterou e se lle mandou a quen o ali había depositado que os retiren. Estes mismos días estamos retirando daquela zona. Despois comprobaremos se é dun xeito aceitado ou non. O seguinte é do señor Pérez Barral, que hai varias que di que se teñan boas condicións de higiene e mantenimiento do complexo deportivo da Fieiteira, nomeadamente os vestuarios, e así se intenta. Non sei se se consigue, en moitos casos non, porque a veces hai algunha queixa, pero, bueno, eso está dado a orden de intentar mellorar ali o que son as deficiencias que últimamente houveron. Preguntan polo viveiro de empresas cantas solicitudes houveron, pois ali hubo 4. Nestes momentos está ocupada por 4 emprendedores, polo tanto quedan todavía 6 locales que non se están utilizando, non? Co cual este tipo de preguntas é importante para que a xente sepa que ten un lugar onde poder empezar a súa actividade empresarial e ademais que se lle dan unha serie de servicios que yo fai máis doado. Pero, como lle decía, hai 4. O mesmo pide vostede
do que estamos falando do complexo polideportivo da Fieiteira, e supoño que xa está contestado pola mesma que lle decía. Outra é do señor Vilas, que ten que ver con unha noticia que se dixo que o Concello comenzará a sancionar la falta de civismo en el depósito de la basura fuera de los contenedores, e pregunta que vai a facer. Lógicamente, o que vamos a facer é unha campaña de vixiar e facer cumplir a ordenanza. O problema que temos aquí, como ben saben, do número de policías locales é que moitas das actividades pois que se fai de xeito rutinario nestes momentos están funcionando un pouco peor. Xa aprobamos en Comisión de Goberno, en Xunta Local de Goberno, unha plaza fija, 12 de auxiliares, para que se poda pois intentar vixiar esta ordenanza, non só esa, tamén teñen a orden de que algún policía de paisano, a ver se temos a suerte de incrementar o número de sancións polas defecacións dos cans, ou mellor dito, polos propietarios de cans que na recollen, porque os cans ao final teñen que facer as súas obrigas como todo Dios, pero bueno, tamén os propietarios deben facer. Intentaremos saber se a base de coller e multar, pois se pode así solucionar un problema que normalmente se paga na suela dos zapatos. O seguinte é o señor Vilas Álvarez, que fala precisamente da desembocadura do río Listres, e hoxe estuvo aí a ingeniera. Costas sigue empeñado en que eso ten que funcionar, temos que volver a actuar. Hoxe estaba desaguando lentamente, pero estaba desaguando, pero vamos a actuar sobre todo na curva, que é o que máis produce o tal, e por parte do Concello vamos a actuar cantas veces sea necesaria. A decisión de esa obra que non compartimos de Costas, é o único que podemos facer é intentar remediálo na mellor forma posible, que cause a menor a menor das consecuencias negativas e actuar cantas máis veces podamos. O dito, hoxe mesmo estaban ali e mañán a señora ingeniera lle podrá informar máis exhaustivamente, porque ás horas nas que se reuniron o alcalde estaba ca concelleira de pesca, por lo tanto a información que teño é simplemente esa, pero supoño que ela ya podrá aumentar. O señor García, que pide que se cambien as luminarias LED de un lugar de Salmón, en estes momentos están apagadas. Que estaban son LED, pero non funcionan. Quero dicir que ali non hai vampos de sodio, só están agarradas a luminaria, non? Ali, pois, posiblemente, pondremos un así humano, que é un tramo, pero LED. En vez de que algo se poña ali, non? Sí, recollido. Hai uns rogos tamén que ademais son moi oportunos e que xa está dada a orden de facelo, que en concreto é un paso de peatóns aí onde está o Freud, que solicita a señora Almudena Basoco, e bueno, está dada a orden e espero que tan pronto podan, e mellor o tempo que este seco, pois se poda facer. E a última, que ademais é eu creo que é unha proposición tamén moi bonita da señora García Pose, a cual xa lle digo que lle trasladarei aos grupos pois o lugar que consideremos axeitado, que pide poñerlle o nome de Miguel Hernández a algunha das plazas que neste momento non teñen nome. Por lo tanto, me parece bonita, interesante, e os grupos decidirán o lugar onde se pode homenaxear a este insigne poeta. Dito isto, levántase a sesión, non habendo máis a sesión.